Moi bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo a este pleno ordinario previsto para as 12 da mañán. O facemos co primeiro punto de orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do 26 de abril. Non sei se hai algo que comentar ao respecto. Non habendo por parte de ningún dos grupos, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto de orde do día, toma de posesión de dona Belén Cachafeiro Anta como deputada provincial. Ten a palabra o secretario. Sí, recibiouse da Xunta Electoral Central a credencial da deputada provincial a favor de doña Belén Cachafeiro Anta e toda vez que presentou nesta secretaría a declaración de bens patrimoniais, declaración de causas de posible incompatibilidade, así como a liquidación do imposto sobre a renda, non hai, pois, obstáculo legal para a súa toma de posesión. Conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial, con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Benvida, Belén, parabéns, unha concelleira que xa foi deputada na legislatura do ano 15 e agora, bueno, pois temos a sorte de volver a contar con ela. Vayan as mellores das sortes e moitos acertos na xestión da área que che corresponde. Pasamos ao terceiro punto de orde do día, que é a delegación de competencias do Concello de Ceredo Cotobade a favor da Diputación para desenvolver as facultades íntegras de xestión tributaria e recadación do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, que inclúe a facultade de liquidación previa á primeira matriculación. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Cuarto punto de orde do día, a adxudicación do acordo marco que regula a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación. Non sei se hai algunha intervención ao respecto ou se non. Sí. Ten a palabra don Gregorio Agís. Sí. Bueno, bos días, gracias, presidente. Felicitar a Belén Cachafeiro e desexarlle todos os éxitos. E, bueno, hoxe adxudícase o acordo marco e un modelo do anterior goberno, cambiamos o modelo de xestión das estradas provinciales, un modelo que se demostrou eficaz, eficiente, por certo, contra o criterio do PP, e que foi referencia. Ainda que tarde hoxe se trae o acordo marco, que vostedes teñen que recoñecer que é a mellor forma de xestionar e de dar resposta ás necesidades das estradas provinciais. Por lo tanto, votamos a favor deste acordo marco porque responde ao noso modelo, ao modelo do goberno anterior. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Agís. Vamos a proceder á votación, a ver se técnicamente solucionamos o problema de que aparezca na pantalla o tempo de intervención. Eu aquí si o estou vendo, pero, lóxicamente, a ver se conseguimos que se poidades ver vos tamén nas vosas pantallas. Votos a favor da adxudicación do acordo marco que regula a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación. Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto da orde do día, a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2024. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bos días, presidente, a todos os deputados e deputadas esta nova sesión da Corporación Provincial. Neste punto, proponse o Pleno a aprobación do expediente de modificación de crédito número 2/2024, a segunda deste exercicio. Este expediente inclúe créditos extraordinarios por un importe de 870.000 euros e suplementos de créditos por valor de 17,55 millóns de euros.
A tramitación deste expediente motívase pola necesidade de realizar gastos que non poden ser demorados ata o exercicio seguinte, por non existir consignación suficiente no estado de gastos do orzamento e financiándose coas baixas de distintas aplicacións. Estes fondos destinaránse ás seguintes partidas: nos créditos extraordinarios, por un importe de 870.000 euros, a actividades de xuventude e reto demográfico, 8.000 euros, ao emprendemento e fomento do emprego, con 15.000 euros, a actividades culturais, 34.000 euros, ao premio Nélida Piñón, 2.500 euros, a investimentos e traballos de mellora no terreo de xogo de Pasarón, 47.000 euros, para a adquisición de maquinaria e a loita contra o lume en base a un convenio coa Xunta de Galicia, un importe de 300.000 euros. Convenio coa Universidade de Vigo para o proxecto de persoal investigador, 80.000 euros. A Asociación Galega de Fabricantes de Pensos, AGAFAC, 3.000 euros. Para o Consello Regulador do Mexillón de Galicia, 18.000 euros. Para instalacións fotovoltaicas do novo parque de maquinaria, 52.000 euros. Para Pontecesures, para a renovación do firme en 2 camiños municipais, 37.000 euros. Para Moaña, para o proxecto de mellora da contorna do lavadoiro do río Prado e para a suministración dunha marquesiña e para a reinversión dos sobrantes do Rapcón, 57.000 euros. Para outro convenio coa Universidade de Vigo para o proxecto Universidade de Empresa, 30.000 euros. Para o convenio coa UBI outra vez, proxecto Campus Crea, 55.000 euros. E para distintas subvencións nominativas, 103.000 euros, que fan un montante de 870.000 euros. Na aplicación de suplementos de crédito, que roza os 17,55 millóns de euros, destinaránse medio millón de euros para a mellora do centro de Príncipe Felipe, 6.500 euros para a Asociación Estudiantil CES Vigo, 10.000 euros para o proxecto Space Lab da Asociación Estudiantil da Universidade de Vigo, tamén para actividades culturais con convenios de subvencións nominativas a asociacións e federacións por un importe de 132.000 euros, para actividades museísticas, 276.000 euros, para patrocinios deportivos, 927.000 euros, para actividades deportivas, 74.000 euros, 120.000 euros destinados á finca de Mouriscade para gastos de funcionamento e mellora das instalacións, 250.000 euros para a promoción do turismo e distintas iniciativas, 9.600 euros para actividades de conservación, tamén 30.000 euros para infraestructuras de conservación. Continúa tamén con 4.700.000 euros para a conservación de firmes da rede provincial de estradas, 8 millóns de euros, unha dotación importantísima para convenios con concellos para estradas provinciais, prácticamente 180.000 euros para melloras no Pazo Provincial, 200.000 euros para o seguimento do proxecto de compostaxe, 125.000 euros para a ampliación do servicio de esterilización das colonias felinas para a colaboración cos concellos, 525.000 euros que se van a investir en distintos proxectos de novas tecnoloxías, 141.000 euros para distintas asistencias de fondos europeos, ampliación do Plan Provincia Comunitaria e máis Aqua suplementado cun 1.200.000 euros para dar máis cabida ao apoio e ao tecido asociativo da provincia de Pontevedra e 45.000 euros para o Concello da Illa para distintos proxectos coas baixas do Rapcón. Sin dúbida algunha estamos a falar dun expediente que foi elaborado e que ascende a prácticamente 18.400.000 euros que marcan o ritmo de traballo, a xestión do equipo de goberno e o cumprimento da palabra dada do presidente da Diputación para que se destinen cada vez máis recursos, máis fondos e máis apoio aos municipios da provincia de Pontevedra. Remate, Moi ben. presidente. Moitas grazas. O tempo non chegou a agotalo. Eu vos vou dicindo, se vos parece, cando falta un minuto, vos fago un aviso previo e logo, lóxicamente, cando comprades o tempo. Vale, ten a palabra a voceira do Grupo Provincial do Partido Socialista, perdón, César Mosquera Lorenzo, era para ver se estabas atento, efectivamente. César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, saleu ben do pequeno erro do orden de intervencións.
Ben, estamos ante unha modificación de crédito descrita con profusión polo voceiro do Partido Popular. Antes temos que facer unha serie de consideracións. A primeira, esta institución quedou económicamente francamente ben. Non, digamos, sin ninguna dúbida, quedou francamente ben. En contra do que no seu momento se tratou de insinuar por parte da presidencia. Utilízanse aquí 18 millóns e pico de euros, que ando realmente ainda hai como hasta 65 millóns que se as normas non do control financiero pois siguen como ata agora, pois poderíanse utilizar ao longo do ano. O sea que hai colchón, hai marxen, porque quedou eso económicamente moi ben. En segundo lugar, pois a modificación, vamos a entrar no gordo, pois hai cousas sorprendentes, non? Por exemplo, que haxa unha cantidad moi elevada de fondos para investimento no museo e que se consignen aquí 120.000 euros máis, cando se podían perfectamente gastar non deso que está inmobilizado, non sei, pero vamos, non vamos a poñer ningún problema por eso. Bueno, é unha cuestión contable que sabrá o grupo de goberno por que fai así. Votamos en falta pois algunhas cousas que posiblemente se tuveran falado non creo que houbera maior problema en resolvelas. Bueno, pois, por exemplo, que as asignacións a Pontevedra e Vigo están igual que no ano 15, cando a dos outros concellos subeu dunha maneira bastante elevada. O sea que probablemente pois houbera que, digamos, facer un certo equilibrio con ese reparto que sigue existindo, de que vai contraendo, o sea que as cidades quedan, digamos, proporcionalmente bastante peor que os concellos pequenos, pero, bueno, tamén levan o seu. Dito isto, pois manter a coherencia, que pregunten ao señor Covela, por exemplo, cando estaba na oposición, manter a coherencia nesta casa é bastante complicado. Nos procuramos sempre mantela. Por lo tanto, non é, entendemos que non sería de recibo por dicir, no, que criticamos que se está metendo poucos cartos nas estradas provinciais, non? Sexa por convenios, sexa tal. E resulta que a modificación de crédito no seu gordo é para estradas provinciais. Co cual, non sería un poquinho absurdo, pois, ahora dicir, no, pues, como fai este goberno, nós votamos en contra. Non, si pedimos que se metan cartas para estradas provinciais, pois o lóxico, sendo o gordo da modificación, eso, pois, o lóxico non obstaculizar. E incluso con algún retoque non teríamos ningún problema en votar a favor, non se nos dou esa oportunidade, polo tanto, vámonos a estar. Moitas grazas, señor Mosquera. Ahora sí ten a palabra doña Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, xa o comentou tamén o señor Mosquera, se constata unha vez máis as mentiras que este presidente e este goberno provincial verteron cando chegaron á Deputación de Pontevedra, dicindo que se atopaban unha administración arruinada, bueno, sen posibilidade de facer absolutamente nada, cando, bueno, tamén temos aí a alta de arqueo asinada tanto polo interventor como polo tesoreiro, onde quedaban uns remanentes de 196 millóns de euros. Esta é unha modificación orzamentaria que, como se ve neste informe, afecta prácticamente a todas as áreas de gasto, o que claramente ven a decir que o orzamento inicial que elaboraron para este ano non se correspondía coas necesidades reais desta Deputación. Traen vostedes unha modificación por valor de case o 10% do orzamento total, pero que non dixo o señor Covela de onde salen estes 17 millóns de euros. Porque, miren, pouco máis de 14 millóns e medio proveñen precisamente dos remanentes de tesorería que o último informe de intervención cifrou en 208 millóns de euros. Carai, hai que ver que mal está esta institución, que mal estaban as contas da Deputación de Pontevedra que deixaron no anterior goberno, cando lles recordo que cando nos chegamos aquí había unha débeda moi importante. E o que tampouco di o señor Covela é que resulta que máis de 3 millóns de euros proveñen precisamente da Administración
Administración Xeral do Estado, é dicir, o malvado Pedro Sánchez, esa institución que preside este malvadísimo e malísimo presidente do goberno Pedro Sánchez, contra o que vostedes trouxeron unha moción no pleno pasado para reclamarlle precisamente máis apoio a esta institución, e resulta que o que non dixeron e o que tiñan ben caladiño é que lles tiñan feito xa unha transferencia á Administración Xeral do Estado, o Goberno de España, extraordinaria de máis de 3 millóns de euros que agora incorporan as contas da Deputación de Pontevedra. Carai, que malo é o señor Sánchez. E claro, chegados a este punto, nós tamén nos preguntamos canto aporta a Xunta de Galicia de forma extraordinaria a esta institución, porque aquí non aparece, mira, transferencias da Administración Xeral do Estado, remanente de tesourería que tan mal xestionamos o goberno anterior, Xunta de Galicia, cero patatero. É dicir, do millón, outra cousa tamén, anunciarlle que de por que vamos a votar en contra desta modificación é, porque claro, que vamos a dicir dese millón de euros que vostedes consignan nunha partida que vou a ler textualmente, que está aquí, que pon 927.000 euros consignados a publicidade e propaganda na área de deportes. E como comprenderán, pois xa lle dixen que non vamos a apoiar esta modificación porque non vamos a apoiar que se despilfarre 1 millón de euros de cartos públicos, de horario público para a publicidade de autobombo tanto do presidente como da vicepresidenta segunda. Miren, a liquidación do orzamento do ano 2023, como xa deberían saber, fixose en febreiro deste ano e vostedes foron incapaces de incorporar estes remanentes hasta xuño, é dicir, tarde e, por suposto, sen tempo para dotar de recursos os concellos da nosa provincia. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubela. Segundo. Agora está en vermello. Bueno, pois coas intervencións dos voceiros do BNG e do PSOE, simplemente manifestarlles o agradecemento do equipo de goberno polo ton do debate. Eu tamén vou a mantelo e, polo tanto, manifestar a miña coherencia como voceiro no goberno de cando fun na oposición. Recordarlle ao señor Mosquera que o Grupo Popular, indistintamente de quen o comandara como portavoz, votou a favor de todas as modificacións de crédito, prácticamente de todas, quero lembrar menos da última, antes das eleccións municipais do 23, porque había un claro signo componente político de cara ás eleccións municipais e nos abstuvemos. Pero votamos a favor sempre de todos os puntos que o goberno proponía que eran en favor de dar máis recursos aos concellos. Polo tanto, pois, a coherencia deste portavoz, non de vostedes, que na oposición pois, van a manter outro tipo de actitudes distintas ás que promulgaban escasamente fai un ano. Miren, simplemente que dicir que o traballo que está detrás deste expediente é notorio. Hai que felicitar aos funcionarios dos distintos servicios, ás xefaturas de servicio e aos diputados delegados de cada área por traer este expediente dunha forma tan brillante no primeiro ano de goberno. Non vou recordar aquí os remanentes líquidos de tesourería que o goberno do Partido Popular deixou cando vostedes chegaron no ano 2015, porque esta casa, se algo é significada e representa, é que en tesourería ten unha boa disposición económica. Cando o Grupo de Goberno e o Partido Popular criticaban a situación orzamentaria do exercicio 23 e como nos atopamos as aplicacións orzamentarias para poder rematar o ano e intentar cumprir todos os compromisos de gasto do exercicio e que estaban prácticamente baleiras. Por enésima vez é o que lles volvo a recordar. Foi a crítica que fixemos. Se algo se caracteriza a Diputación de Pontevedra é por ter un bo servicio de intervención, de contabilidade, que fan os deberes e que hoxe poden traer aquí o resultado para poder facer estas modificacións. Señora Iglesias, confundir o apoio de Pedro Sánchez á administración local, sexa local ou provincial, co que nos corresponde pola liquidación negativa de recursos á Diputación de Pontevedra é querer transformar unha esfera do mundo idílico en realidade superflua. E a realidade é que isto lle corresponde á Diputación e aos concellos en base a criterios obxectivos. E, hombre, dicir que o único que haxa que dicir deste punto, onde traemos 18,5 millóns de euros a unha aplicación que di así para propaganda e eventos deportivos, pois quere dicir que non se lembran vostedes
de cando tras cada ano incrementaban as partidas de presidencia en publicidade sin ningún tipo de rubor. Aquí hai que especificar que este goberno, o goberno de Luís López, está conseguindo e traendo e promovendo a realización de importantísimos eventos deportivos deslocalizados por toda a provincia de Pontevedra, que a provincia de Pontevedra volve a promover o turismo deportivo, que se volve a apoiar os concellos na realización de importantísimos torneos, partidos. En definitiva, a provincia de Pontevedra volve a ter presencia no eido deportivo cunha grande influencia. E iso é algo que o Goberno da Diputación ten claro e que vai a seguir promovendo. Remate, señor Cubela. Xa rematei. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A ver, como sempre, o debate vaise polos cerros de Úbeda, non? E máis, evidentemente, aquí hai unha modificación de crédito. Os remanentes que ten a Diputación que quedaron no ano pasado, creo que son exactamente 24.600.000 euros, o que queda líquido para novas partidas. O resto está todo comprometido, aunque sexan remanentes. Despois hai maiores ingresos e despois hai incluso os anticipos que pode haber este ano. En total, eso máis ou menos pode estimar en 65 millóns de euros que quedan, que a Diputación ten libres para novas partidas, para novos traballos, para novas... Ben, creo que hai que... digo para que sepamos de que estamos falando. Nós nunca criticamos no ano 15 como collemos a Diputación. Estaba peor que no 23, pero ainda así estaba ben. Estaba ben. Agora está moito mellor. No ano 2023 a deixamos moito mellor. E cometeron un erro grave cando se puxeron a criticar que non estaba, que non sei que problemas ou que desgracias. Con respecto á coherencia do PP, que digo que é difícil, pero ustedes, por exemplo, no punto anterior, cando se veu o acordo marco del sostimento das estradas provinciais, opuxéranse, incluso montaron un lío. Agora resulta que é unha boa solución. É difícil, é comprensible. Podía poñerlle bastantes máis casos. Repito, quer dizer que si os cartos van para Príncipe Felipe, se van para se van para o que van, para cousas que nós temos botado a andar ou demandado, obviamente non tería moito sentido facer. Merecería un comentario aparte o das subvencións, que probablemente esta casa é verdad que intentamos e non o logramos. Foi un fracaso, unha limitación da nosa xestión, poñer orden e reducir as subvencións porque están creando problemas graves. Non hoxe ven un punto no que se ve que da mitad das que se chequearon todas teñen problemas e algúns gravísimos. Entonces, parece esa afición de que chega un goberno novo que fai a crear novas liñas de subvención, máis liñas de subvención, veña outra liña de subvencións que despois hai que xestionalas, despois hai que fiscalizalas e despois crean problemas graves. Pero, repito, o gordo da modificación é que é, polo tanto, nos vámonos a estar. Moitas grazas, señor César. Bueno, non habendo máis intervencións, vamos proceder á votación deste punto número 5 do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2/2024. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por unha maioría de 14 votos. Sexto punto do día, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/2024 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Ten a palabra don Jorge Cubela. Neste punto trasladamos o acordo do Pleno do Consorcio Provincial de Pontevedra que adoptou a aprobación do expediente de modificación de créditos número 1/2024 que inclúe suplementos de créditos por importe de 280.000 euros e créditos extraordinarios por un importe de 2,5 millóns de euros, financiados con cargo remanente líquido de tesourería para gastos xerais,
obtido da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio económico de 2023. Estes fondos destinaránse para o vestiario dos parques, material funxible, estudos e traballos técnicos, traballos e empresas profesionais, investimentos en novas maquinarias, actualización de inventarios, investimentos en novos vehículos, equipos para procesos de información e redacción de proxectos técnicos ou reposición de vehículos. Gracias, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Non sei se hai algunha intervención máis. Non habendo, procedemos á votación. A votación da aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 1/2024 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Sétimo punto da orde do día, aprobación inicial do expediente de modificación do cadro de persoal do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento correspondente ao ano 2024. Ten a palabra don Jorge Cubela. Vólveme, por favor, a pulsar. Verde vermello, xa. Por dar unha breve explicación deste punto, o Pleno, de conformidade co ditame da Comisión Informativa de Transparencia, Réxime Interno e Facenda e co acordo do Pleno do Consorcio Provincial para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento do 24 de abril, acorda aprobar inicialmente o expediente de modificación do cadro de persoal do Consorcio, co obxecto de introducir os seguintes cambios: amortización dunha praza de técnico de Administración Xeral existente no cadro de persoal e a creación dunha praza de técnico en relacións laborais clase superior. Modificar a modalidade do exercicio de funcións reservadas a funcionarios con habilitación de carácter nacional no Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. A modificación do cadro de persoal laboral do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento, aprobado conxuntamente co orzamento correspondente ao exercicio 2024. Moitas grazas, Jorge. Non habendo máis intervencións, vamos a proceder á votación deste número 7 da orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación do cadro de persoal do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento, correspondente ao ano 2024. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que é a aprobación do proxecto técnico reformulado da actuación Rehabilitación e Mellora Enerxética da antiga Casa Consistorial de Portas, presentado polo Concello de Portas ao beiro do programa PON 2030. Ten a palabra don Jorge Cubela. Ben, por dar unha explicación breve deste punto, examinada a documentación dos diferentes servicios implicados, sen poñer ninguna obxección, preséntase a seguinte proposta de acordo con respecto a este proxecto do PON 2030 do Concello de Portas. Apróbase o proxecto técnico reformulado da actuación Rehabilitación e Mellora Enerxética da Casa Consistorial de Portas, presentada polo Concello de Portas ao beiro do programa PON 2030. Ao aumentar o orzamento do proxecto e o importe da achega municipal, deberá procederse a asinatura da correspondente adenda ao convenio entre ambas administracións na que se modifica a cláusula segunda de financiamento. Un exemplo máis de que a Diputación trata de por fáciles as cousas aos concellos da provincia. Moitas grazas, señor Cubela. Non sei se hai intervencións. Non habendo, procedemos á votación do punto número 8 da orde do día, que é a aprobación do proxecto técnico reformulado da actuación Rehabilitación e Mellora Enerxética da antiga Casa Consistorial de Portas, presentado polo Concello de Portas ao beiro do programa PON 2030. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 9, que é a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Vigo e a Deputación para a continuidade das actuacións do proxecto de remodelación do Estadio Municipal de Fútbol de Balaídos, nova grada de gol. Ten a palabra don Jorge Cubela. Ben, neste punto pásase a explicar que no exercicio das súas atribucións a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Vigo teñen o obxectivo compartido e mutuo da realización das obras que posibiliten a finalización das actuacións de remodelacións e modernización do Estadio Municipal de Fútbol de Balaídos na cidade de Vigo. Para dar cumprimento ao obxectivo referido no parágrafo anterior, a Diputación Provincial e o Concello de Vigo desexan establecer as pautas de colaboración para levar a cabo a remodelación do estadio en relación co proxecto Nova Grada de Gol.
Nas datas 19 de xaneiro de 2024 e 21 de maio de 2024, o Concello de Vigo presenta unha proposta de convenio xunto coa correspondente documentación técnica, os certificados acreditativos de estar ao corrente de débedas e o certificado do acordo da Xunta de Goberno polo que se aproba a proposta de convenio así como a documentación complementaria. Os investimentos vinculados á proposta deste convenio atópanse definidos no proxecto de execución da obra Nova Grada de Gol, cun orzamento base de licitación de 25,64 millóns de euros, aprobado pola Xunta de Goberno local na sesión de 5 de abril de 2024. A proposta de colaboración ascende a 26,3 millóns, incluindo os gastos de execución das obras, así como os gastos asociados á obra en relación ás asistencias técnicas sobre a coordinación de seguridade e a asistencia técnica á dirección de obra. A proposta de financiación para cada unha das administracións en relación ao proxecto de remodelación do Estadio Municipal de Balaídos establécese nun 50% da totalidade dos costes contemplados no obxecto deste convenio sobre o total de 26,3 millóns de euros. Desta forma, a Diputación de Pontevedra comprométese á achega de 13,15 millóns de euros repartidos nas anualidades de 2024, 2025 e 2026. Formulándose a proposta de acordo para facultar a Presidencia para formalizar o devandito convenio e darlle traslado ao Concello de Vigo, a intervención, ao Servicio de Cooperación e ao Gabinete da Diputación. O Presidente da Diputación, a Vicepresidenta da Diputación, o equipo de Goberno vai dar cumprimento á palabra dada cos vigueses, co Celta de Vigo e, polo tanto, coa provincia de Pontevedra e co Concello de Vigo. Rematei, Presidente. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. No, solamente unha reflexión. Vamos a votar a favor sin ningún problema. Só unha reflexión que nesta casa, digo que a vantaxe de levar moito tempo, empezouse a falar da rehabilitación de Balaídos antes de que de Pasarón. E despois toda unha serie de incidencias, recontraincidencias, batallas, disputas e demais, pois leva a que 20 e pico anos despois se logre, se entre na última fase, na última fase da remodelación de Pasarón. Non sei de quen é a culpa, se o problema é unhas dificultades enormes, pero o que sí está claro que a fluidez ou a facilidade, digamos, para levar adiante a mellora de Balaídos entre o Concello de Vigo e a Deputación non foi precisamente exemplar, por non decir outra cousa. Acórdome de estar aquí nestas bancadas con un diputado do BNG de Vigo, bueno, aquilo era máis ou menos como difícil ou imposible. Dito isto, alegrámonos de que sexa xa a última fase, de que se remate e que esta historia tan truculenta e complexa do de Balaídos se remate dunha vez e se remate con ben, como era aquelo de nunca é tarde se a dita é boa, por lo tanto, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas, César. Non sei se hai algunha intervención por parte do... Ben, non habendo ninguna intervención por parte do Grupo Socialista, pois, bueno, eu teño aquí, antes de proceder á votación, pois agradecer o traballo feito dentro do equipo de goberno da vicepresidenta, de Luisa Sánchez, no breve período que estivo o impulso que lle deu para que isto sexa unha realidade. Por lo tanto, vayan os meus parabéns para a Luisa e o bo traballo feito. Procedemos á votación deste punto, que é a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Vigo e a Deputación para a continuidade das actuacións do proxecto de remodelación do Estadio Municipal de Fútbol de Balaídos, Nova Grada de Gol. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ahora hai dous puntos da orde do día, o 10 e o 11, que son referentes a cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello, no caso do primeiro, ao Concello de Lalín, de varios treitos, de estradas provinciais, e logo tamén do Concello de Mos, de dous treitos de antigos, que vamos a retirar da orde do día.
e pasamos á moción do Grupo Provincial Popular para solicitar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a liberalización e establecemento da gratuidade das peaxes da AP9 no treito Pontevedra-Curro. Ten a palabra don Rafael Domínguez. Sí, creo que van a poner una enmienda. No. Sí. Sí. Retiramos. É por un tema de asegurarse e cercionarse dunhos datos que nos facilitaron despois da celebración da comisión. Foi cousa de última hora, de última hora. Sí. Que? É tema técnico, non ten nada que ver con cuestións políticas, de índole, nin máis. Convenios que se firmaron no seu día, por iso solicitan aclaracións técnicas dos treitos e demais. Por iso non é outro motivo, non hai outro trasfondo, nin moito menos que é unha cuestión que son moitas veces de índole ordinaria que teremos aquí ao pleno sen máis. Vale? Ben, pasamos entón á moción presentada polo Grupo Provincial do Partido Popular e lle cedo a palabra a don Rafael Domínguez Artime. Bueno, muy buenos días a todos. En primer lugar, saludar a los vecinos de Pontevedra que aquí se encuentran. Y creo que traemos una moción que es importante, una moción que es conocida, una moción que ha sido discutida y aprobada por unanimidad en términos muy semejantes en el Concello de Pontevedra, pero creemos que es una moción que tiene entidad suficiente para traerse aquí a este pleno de la Diputación. Y es una moción que trata de unir, que trata de que el área del Salnés y el área de Pontevedra estén más cerca, que se refuerce, que la gente de Pontevedra y todo nuestro entorno de la capital pueda ir al Salnés y la gente del Salnés pueda venir a Pontevedra. Es una moción que trata de facilitar la movilidad dentro de nuestra provincia y, por lo tanto, entendemos que es muy importante. ¿Y cómo podemos conseguir eso? Pues, entre otras cosas, pidiendo que se retire el peaje de este tramo entre Pontevedra y Barro. Y esto tiene consecuencias, entendemos, que muy positivas para todo el mundo. Muy positivas para la gente del Salnés, porque puede venir a este área y este entorno, que puede mejorar la hostelería, puede mejorar la economía, puede mejorar el comercio de las dos zonas, puede mejorar el turismo y, por lo tanto, entendemos que puede ser muy bueno. Pero además tiene otros efectos, pues el polígono de Barro mejora automáticamente su competitividad en este momento y todas las empresas del Salnés mejoran su competitividad al reducir el coste del transporte. Pero además también conseguiríamos que una de las carreteras más importantes y con más volumen de tráfico, que es la carretera de Villagarcía, redujese su tráfico, sobre todo de vehículos pesados. Por lo tanto, entendemos que es una moción que viene muy bien y viene de una forma que entendemos pertinente. Hay ahora mismo 3 debates en este momento sobre la gratuidad de la P9. Uno, a nivel europeo, un debate jurídico en el que en Europa se está discutiendo la necesidad de pagar o no, o la necesidad o la legalidad de pagar o no, que es un debate. Hay otro muy importante que se está ejerciendo en el Parlamento de Galicia, al que hemos tenido lamentablemente una respuesta negativa por parte del ministro de Transportes, cuando en elecciones recientes el señor Besteiro prometió que la P9 iba a ser gratuita para todos, debía ser porque estaban en elecciones. Ahora nos hemos encontrado con el ministro de Transportes diciendo que es absolutamente imposible y que tendría un coste de 4.000 millones de euros para las arcas nacionales y, por lo tanto, que lo descarta. Por lo tanto, estamos centrándonos en un tramo específico, un tramo que es posible, que es factible. ¿Se ha hecho lo mismo anteriormente? Sí, pues en el tramo de Cangas vemos que es gratuito, el tramo de Redondela también está bonificado, por lo tanto son cosas que son factibles, son posibles y son realizables. Por supuesto que nos gustaría que la autopista fuese gratuita para todo el mundo, pero estamos hablando ahora de un tramo que une a una parte muy importante de la población. Y eso es lo que hace la Diputación de Pontevedra, unir, tender pontes, é o que estamos a facer agora. Por lo tanto, espero o voto positivo de todos os grupos políticos porque entendo que de verdade que é algo que é importante para todas as persoas que viven nestas comarcas. Moitas gracias. Moitas grazas, Rafa. Ten a palabra don César Mosquera.
Gracias, señor presidente. Bueno, este é un tema, digamos, resucitado, porque xa se falou del non sei cantas veces, aparte de falar de todo toda a P9, non? Bueno, pois benvido sexa, non? Benvido sexa que se volva a plantexar e se volva a poñer en riba da mesa, non? A historia da P9 é unha historia de, máis ben, para chorar, non? Para chorar e con os vaivens e que todos os, digamos, os que tuveron responsabilidade no Estado lle obrigaron en certo momento a facer o ridículo a cargos dese mesmo partido aquí. Explícome, por exemplo, un alcalde de Pontevedra que se chamaba, apreciado por mí, Juan Luis Pedrosa, que como no seu momento o PP non quería falar desto, pois chegou a dicir que quitarlle a peaxe a P9 sería malísimo porque entonces podía colapsarse e, polo tanto, digamos que ia prestar peores servicios que iban a ir en peores condicións, polo tanto non tiña sentido. Están aí na hemeroteca. Bueno, entonces agora, pois, o PP, pois, que non ten a responsabilidade no goberno do Estado, pois, entonces, se tuvera, xa veríamos se dicía o mismo. Xa veríamos. Con estas cousas, digo vos, os que tendes obediencia estatal, máis ben ter cuidado, porque igual vos volve, igual tendes que dicir o contrario do que dixistes agora. Pero non é o noso caso, e, polo tanto, nos vamos a votar a favor. En todo caso, eu que isto resucita despois de moitos anos, bueno, volve outra vez, e esta vez, outras veces tivo outras connotacións, o sea, era como solución a, non se sabe que problemas, como solución a. Esta vez tamén viña con eso, que se isto era, digamos, facía innecesaria a variante de Elba, que non sei que ten que ver, non, o touciño ca velocidade, non? Unha transversal cunha longitudinal, é difícil de entender. Bueno, na comisión aceptouse eliminar eso, agardo que se supoña que a variante de Elba ao final se vai a facer e tamén agardo que, digamos, que esa gratuidade entre Curro e Pontevedra pois se logre. Por nós non vai quedar, vamos a votar a favor. Moitas grazas, César. Non sei se hai algunha intervención. Sí. Ten a palabra don Gregorio Agís. Sí, a ver, é evidente que a gratuidade da autopista pois facilita as comunicacións e facilita o seu uso e podría funcionar como circunvalación. Somos plenamente conscientes deso. Tamén estaría ben que chegara ata Vilaboa, pero tamén estaría ben que a AG57 que comunica o Valmiñor que da Xunta de Galicia tampouco pagara peaxes para facilitar eso que di vostede da conectividade, as implicacións económicas que ten, podrían vir a comer, decía vostede. Pois eso pasa en todas as autoestradas. Pero isto é unha historia dun roubo, unha historia lamentable cuyo protagonista é o Partido Popular. A realidade desto é que o Partido Popular, cando chegan a elección, saca este tema, ten un problema, un partido con doble personalidade, cando están na oposición, pois reclaman a gratuidade da autopista, pero cando gobernan fan exactamente o contrario. Ala polo ano 2023 deberíamos ter a autoestrada libre de peaxe, pública e gratuita. A autoestrada debería ser toda ela gratuita, pero non o é. E non o é porque no ano 2000 o señor Aznar prorrogou durante 25 anos as peaxes, hasta o ano 2048. É dicir, o Partido Popular, neste tema, debería sentir vergoña, porque é a historia dun roubo, pero non queda aí a cousa. Non é que non só se prorrogara por 25 anos coa consecuencia de que, na actualidade, unha multinacional este facendo cartos cos intereses de Galicia, senón que 3 anos despois o señor Álvarez Cascos modificou a lei para poder vender ou regalar, neste caso, a SACIR esta autopista. Esa é a verdadeira realidade. 3 anos despois, Álvarez Cascos modificou a lei para suprimir o artigo que establecía que as prórrogas só se podían facer de forma excepcional, garantindo a adxudicación con concurso aberto. 4 días despois de modificar esta lei, o 28 de maio de 2003, vendía autoestrada a SACIR
é dicir, a privatiza por 1.600 millóns de euros. Fíjese vostede que regalo foi que 4 anos despois SACIR o vende por nada máis e nada menos que 8.000 millóns. Por lo tanto, foi un verdadeiro regalo. 5 veces superior vendeu ao coste que tivo. Poucos anos despois sabemos que SACIR estuvo implicado na Gürtel por financiación irregular ao Partido Popular. Esta é a realidade da Estrada, a realidade de corrupción e a realidade dun roubo que nos obliga a ter durante 25 anos máis os intereses dos galegos e dos pontevedreses comprometidos por este tipo de actuacións do Partido Popular. Isto que nos ven a decir aquí vostede agora, xa o decían no 2008, Mariano Rajoy, se gana as eleccións, o PP promete suprimir o peaxe entre Pontevedra e Curro. Estuvo gobernando o señor Rajoy, ni caso. Esta a realidade tamén que o Partido Popular trae mocións cando está na oposición, pero non cando gobernan. O Partido Popular nesta casa coincidiu co goberno de Mariano Rajoy durante 7 anos. Non presentaron ninguna moción instando ao seu compañeiro a cumplir o que prometeron. É unha historia de hipocresía, e son incapaces de reclamar aos seus o que reclaman aos demais. É un teatro electoral. Nós estamos, por suposto, a favor da gratuidade. Nunca tantas bonificacións hubo na carretera na P9 como hai agora, nunca. Falaba vostede do treito liberado, Redondela, Cangas. O liberaron os socialistas, un goberno socialista, porque o Partido Popular o que fai non é liberar, senón precisamente hipotecar a Estrada durante 25 anos. Señor Domínguez, lle recomendo un pouco de autocrítica e que vexa realmente que o que predican e o que fan. E se ese é o seu plantexamento de partido, fagan o mesmo nas autoestradas que dependen da Xunta de Galicia, porque igual teñen esa capacidade de intercomunicación, teñen esa capacidade de xerar economía, de facer que a xente se acerque a determinadas zonas que cos peaxes, pois, evidentemente, ten un custe superior, pero, desgraciadamente, isto yo debemos a forma de xestionar do Partido Popular ao servizo das empresas amigas e, en moitos casos, tamén ao servicio de actuacións pouco éticas. Gracias. Moitas grazas. Sen máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor da moción do punto número 12 do orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Popular por solicitar ao Ministerio de Transportes a mobilidade sostible, a liberalización e establecemento da gratuidade de peaxes da P9 no treito Pontevedra-Curro. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 13. Moción do Grupo Provincial Popular para solicitar ao Goberno de España a convocatoria urxente da Comisión Mixta de Transferencias coa Comunidade Autónoma de Galicia para o traspaso efectivo das competencias ao abeiro da Lei de Ordenación e Xestión Integral do Litoral de Galicia. Ten a palabra doña María Ramallo. Ben, moitas gracias, moi bo día a todos e a todas. Gracias, presidente. Podería empezar a exposición desta moción que ten un relatorio de antecedentes importantes dicíndolle a algún grupo dos aquí presentes, recoméndolle autocrítica. Historia lamentable, teatro electoral, pero vamos a pedirlle ao bo de Pedro Sánchez ver se é capaz de resolver esta cuestión. Cando fai pouco máis dun ano, desde o Parlamento de Galicia se aprobaba a Lei de Ordenación do Litoral, nosa, cos votos favorables do BNG, coa abstención do BNG e do Partido Socialista. É verdade que o BNG neste pleno apoiou a anterior moción. E aquí se dixo de todo. Se dixo que tiñan 40% de inconstitucionalidade, que había 31 artigos que supoñían de moito calado un desafío á Constitución. Claro, falar desto no día de hoxe pon os pelos como escarpias. Pero a verdade é que desde o Partido Popular o que fixemos desde o primeiro día é defender a nosa normativa, que estaba poñendo en risco
a moitas autorizacións e concesións do noso litoral, da cadena Marindustria, que afecta a 24 concellos da nosa provincia, que son concellos costeiros e que viñan amenazado desde casi fai un ano de que esta normativa non se pudera aplicar. Demostrouse claramente que unha normativa, porque por unanimidade do Tribunal Constitucional, o 23 de abril, avalou a legalidade da Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galicia e converteu, polo tanto, as intervencións e a postura do PSDG-PSOE neste propio pleno, aquel 17 de outubro, nun capítulo, a meu modo de ver, triste, de non defender, outra vez máis, os intereses da nosa provincia e, nomeadamente, eses 24 concellos que temos problemas con costas, non de agora, senón de moito tempo. E, polo tanto, agardando, sen dúbida, a rectificación, que tamén é de sabio rectificar, eu xa quixera dar por feito de que van os tres grupos deste pleno a aprobar esta moción, que é o paso seguinte convocar de xeito urxente unha comisión mixta de transferencias coa Comunidade Autónoma de Galicia para proceder a ese traspaso urxente de medios humanos e materiales que permitan que a Xunta poda xestionar de xeito inmediato a nosa costa a través da nosa lei. Eu, sinceramente, me chamaría a atención de que esta moción non saíra por unanimidade, sobre todo despois de que o Tribunal Constitucional lle dera razón a Galicia, avaliara esta normativa que foi aprobada polo Parlamento a instancias da Xunta e rexeitando ese partidismo que en determinada época electoral, con moi pouco resultado, foi ese recurso de inconstitucionalidade presentado polo Partido Socialista a través do Goberno de España, do BO de Pedro Sánchez, que creemos que hai que asilizar este proceso para poder vivir e desenvolver coa conseguinte, sen dúbida, preservación medioambiental que estou perfectamente convencida que con ese acento galego a levaremos moitísimo mellor. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, María. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A verdade é que non me acordo, deslizou que eu creo que nós votáramos a favor aquí, pero bueno, cando... Vale. A ver, hai dous planos que se cruzan neste asunto, non? Que ningún deles é... Hai un, digamos, de funcionamento, e o de costas é unha catástrofe. Unha catástrofe. O sea, unha máquina de crear problemas. Creo que eso non se lle escapa a ninguén e creo que se podía facer. Había aquí, en plan chascarrillo, había aquí algún funcionario da administración do Estado e da administración da Xunta tamén, que había unha serie de alcaldes de todo signo que, entre broma, entre eles, decían que había que facer unha coordinadora de afectados, non? E, ademais, pois, con costas, eu creo que unha coordinadora de afectados sería pouco, porque, francamente, a reviravoltas que dá e a discrecionalidade que usa, a veces, demasiado permisiva, e outras veces todo o contrario, e dar a lata absolutamente con todo, é, francamente, de botar as mans á cabeza. Iso por un lado, e por outro lado, hai a cuestión das competencias, non? Ben, a legislación é básica estatal, o sea que vai haber que aplicala, e nós sempre defendemos que todo o que se poida xestionar desde Galiza pois será mellor, non? Xa naquel pleno, se non me falla a memoria, creo que dixemos que é unha cousa sorprendente que o PP que en 15 anos ou 14 anos non fixera absolutamente ningunha competencia, ora de repente entrar a esa afición, pero bueno, benvidos sexa, non? Eu non creo que algo que escapa claramente as competencias da Diputación e a xestión ordinaria da Diputación pois mereza moito máis esforzos de explicación. Nós vamos votar a favor igual que votamos cando foi o da cando veo aquí pola cuestión de inconstitucionalidade e demais. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Carlos Gómez Prado. Gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Bueno, queríalle preguntarlle á señora Ramallo e ao Partido Popular se saben por que o Goberno de España naquel momento entendía que era anticonstitucional a proposta da Xunta de Galicia.
sobre todo porque hai un informe do Consello do Estado ao cal pertence a señora Soraya Sáez de Santa María. Non sei se a ela lle pediron explicacións e lle xustificou por que asinou dito informe. Tamén é certo que hai unha sentencia do Tribunal Constitucional e, ademais, hai que cumplila. Nós sempre respetamos o Tribunal Constitucional, non como fan vostedes, señora Ramallo, que o critican cando o renovan e o bendicen cando teñen maioría absoluta. O Partido Socialista nunca nos van a escoitar que o Tribunal Constitucional é un cáncer, como fixo o señor Pons. E se hai alguén que di algo parecido ou similar no Partido Socialista, pois terá as súas consecuencias. Tamén o Tribunal Constitucional fallou uns días a favor da Lei da Vivenda no recurso presentado por unha comunidade autónoma, incluso está pendente pois ese recurso presentado por Galicia, e queríamos saber tamén como van a reaccionar ao respecto, como o señor Pons ou como lle ordene o señor Feijóo. E aquí fago un paréntesis para decirlle ao señor presidente da Diputación que nós non íbamos a poñernos á altura de Betún e o líder do Partido Popular non o ímos a chamar amado líder. Como fixo no anterior pleno o señor Luís López. Saben que o Consello da Xunta acordou autorizar a convocatoria da Comisión Mixta de Transparencia. Saben vostedes, ademais, que o fixeron sen concretar ningún tema as preguntas que se lle fixeron no propio Parlamento galego. Decía o señor Mosquera, é unha realidade, xa se falou nesta sala, que levan 15 anos sen ampliar ningunha transferencia. E a verdade, visto, casi é mellor que siga sendo así. Non vai a ser que ao final, nas partidas económicas ou no custo, vayan a ter que asumilas os concellos de toda a provincia de Pontevedra, como está pasando como transporte, SAF, etcétera, etcétera, etcétera. Señoras e señores do Partido Popular, levan un ano aquí e solamente traen mocións exixíndolle ao Goberno de España pois o que vostedes consideran. Pero son mocións do Partido Popular de Galicia, non teñen ningunha iniciativa para a provincia de Pontevedra, esperemos que a partir de agora si o teñan. Fai uns días o delegado incluso do Goberno Pedro Blanco confirmou que esa comisión de transparencia se vai a celebrar, porque ademais a propia sentencia o di, e nós cumplimos sempre ca lei. O Partido Socialista vaise abster nesta moción. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra de novo María Ramallo. Bueno, moitas gracias. Brevemente, si xa o dixo o delegado do Goberno, señor voceiro do Grupo Socialista, que se vai a convocar a Comisión de Transferencias porque o di a propia sentencia, voten que sí. Digo eu, porque se o di a sentencia é o que pedimos na moción o di o delegado do Goberno, non entendo por que se teñen que abster. Hai que ser valente, saber gañar, saber perder. Presentaron un recurso de inconstitucionalidade contra unha lei, non a votaron a favor no Parlamento de Galicia, se abstiveron. Naquel momento, non se quería quedar del todo mal, non vai a ser. Senón, vos, co valentes que sodes, votaríades en contra no Parlamento de Galicia. E os abstivestes. A abstención a veces é un voto bastante pouco satisfactorio. Un voto así a veces. Isto cae de caixón. O día sentencia, o día o delegado do Goberno, blanco en botella. Voten a favor desta moción. O que trata de poñer de relevo esta moción é que ese recurso de inconstitucionalidade, podemos nomear aquí a todo o mundo,
O que decía claramente era que a nosa lei é constitucional e o dixo unanimidade do Tribunal Constitucional. Isto sí que afecta a provincia de Pontevedra, afecta a máis de 20 e tantos concellos da nosa provincia, afecta a un montón de empresas que están pendentes, como decía antes o señor Mosquera, de tramitar determinadas autorizacións e concesións porque están en dominio público marítimo terrestre e que levan máis dun ano esperando a ver se este xogo electoral que querían facer dano. Eu non o vin, a verdade, o dano que nos fixeron nas eleccións autonómicas non o vin, pois non chegou ao seu porto. Hai que admitir, hai que ser bo deportista, saber gañar e saber perder. Lle deron un repaso ao Tribunal Constitucional, o Partido Socialista, o Goberno, e, polo tanto, pleguen velas, voten a favor, aquí paz e despois gloria, hai que darlle seguridade xurídica a moitísimas empresas, a moitísimas autorizacións, a moitísimos concellos, que temos que pelexar moitas veces contra costas porque non entende o litoral de Galicia. E a normativa xeral, moita de carácter básico, como di, non nos pode comparar con outras frases costeiras que en Galicia non teñen nada que ver. E se seguimos esas directrices non existirían nin sitios como Combarro, o millor, por exemplo. Polo tanto, hai que coidar o noso litoral con criterios que a nosa lei son moitísimo máis asentados a nosa xeografía e voten vostedes a favor. Non sean orgullosos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Ramallo. Non sei se hai máis intervencións. Ten a palabra de novo don Carlos Cruz. Gracias, señor presidente. A verdade que non tiña pensado tomar esta segunda palabra, pero eu creo que a verdade vostedes non entenden a nosa abstención. É que nós non nos abstemos para que se faga esta comisión. Nós non estamos absténdonos, abstémonos precisamente porque hai unha postura ou unha decisión do propio tribunal que nos acatamos. O que non entendemos é que se trae aquí cando xa se levou o Parlamento de Galicia. Precisamente. É que é o que están facendo ao longo deste mandato vostedes, non solamente na Diputación de Pontevedra, senón tamén nos concellos, que é vergonzoso. O que teñen é que traer aquí iniciativas de a Diputación de Pontevedra por e para os concellos. Ni máis ni menos, e por iso mantemos a nosa abstención. Gracias, señora Ramallo. Moi ben, moitas grazas. Vamos a proceder á votación deste punto número 13 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para solicitar ao Goberno de España a convocatoria urxente da Comisión Mixta de Transferencias coa Comunidade Autónoma de Galicia para o traspaso efectivo das competencias ao beiro da Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galicia. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada pola maioría de 18 votos, o do Grupo do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Pasamos... 17 votos. Grazas. Pasamos ao punto número 14, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para solicitar ao Ministerio do Interior que complete a plantilla da Garda Civil na provincia de Pontevedra. Ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben. Esta moción pretende defender as necesarios niveis de calidade na seguridade e na atención aos veciños e aos cidadáns da provincia de Pontevedra ante a falla de cobertura das prazas de axentes da Garda Civil nos últimos tempos que se están redobrando e que supoñen unha discriminación do Goberno do Estado e do Ministerio do Interior coa provincia de Pontevedra. A presencia da Garda Civil nos distintos puntos da provincia debe garantirse e é fundamental en cada un dos povos da nosa provincia. Asemade todavía no rural. Nos últimos tempos estamos vendo como o desmantelamento constante e a supresión dos servicios da Garda Civil por parte do Estado son unha constante na nosa provincia. Hai máis de 100 prazas do decálogo nos cuartéis da Garda Civil de Pontevedra sen cubrir e sen repor. No eido da atención dos casos de violencia de xénero non hai axentes suficientes para protexer as víctimas. Segundo os datos do Ministerio do Interior a data 30 de abril, hai 14.765 víctimas de violencia de xénero na provincia de Pontevedra. Só hai 31 policías e outros 31 gardas civís para protexer a estas máis
de 14.000 víctimas de violencia de xénero. É dicir, facendo unha media, cada xente debería encargarse de 660 persoas. Unha cifra ridícula e insuficiente para protexer a seguridade das mulleres da provincia de Pontevedra. Outro punto é que os cuartéis da Garda Civil en Pontevedra teñen sufrido nos últimos anos un recurte importantísimo de horarios. Estánse prestando servicios de atención á cidadanía poucas horas, 2 días á semana. Isto, ademais, engade coa falta de dotación orzamentaria para mellorar o servicio de prestación da Garda Civil na provincia de Pontevedra. Se moitos dos cuartéis da nosa provincia, sobre todo dos municipios de menor poboación, teñen sufrido nos últimos anos unha importantísima merma en recurte de horarios de atención presencial, vai a repercutir necesariamente na negativa á seguridade para os veciños de todos os concellos. Que lle pregunten aos alcaldes socialistas de Rodeiro, aos alcaldes socialistas de Ponte Caldelas ou de Forcarei que opinan desta petición. Por iso esta moción trata de solicitar ao Ministerio do Interior e por o foco, tamén aquí, no Pleno da Diputación, a solicitude para que se dé a cobertura ás máis de 100 prazas do catálogo oficial que están baleiras na actualidade. Solicitar ao Goberno de España que garanta o seu compromiso para manter a presencia continua de todos os cuartéis da provincia de Pontevedra. E tamén demandar ao Ministerio do Interior que recupere a atención presencial dos pontevedreses nos cuartéis da provincia de Pontevedra. Gracias, presidente. Moitas grazas, Jorge. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Teño que reconocer unha cousa, este tipo de mocións superanme, o sea, absolutamente superanme, é algo interesantísimo que ten moito que ver ca Diputación, que ten que ver, sempre se pode argumentar, evidentemente ten que ver, podíamos estar discutindo aquí que pasa cas decisións do goberno dos Estados Unidos, que probablemente tiñen moito máis que ver ca Diputación que iso. Poño un exemplo. Pois podíamos aquí, por exemplo, pois tamén traer unha moción para dicirlle que o Concello non sei quen, eu que sei, pois Vilagarcía, Vigo, Marín, pois que complete a plantilla de policía local. Por exemplo, supoño que dicir, bueno, está mal da cabeza no pleno da Diputación, pero bueno, exactamente sería do equivalente, e ni máis ni menos que nos saca un caso no que está atendendo a policía local, como é a protección das víctimas, non? Das que tal. Entón, dicir, bueno, que sei, vamos ser ahora aquí especialistas sabendo que está pasando, se hai problema de selección, non hai problema de selección, agora escoitaremos a argumentación do goberno central. Imagínome dicindo, non, e cando estaba o PP había menos porque todos cubrimos máis, cubrimos menos, ou que sexa. Eso habrá que discutilo no foro que corresponda. E me parece que ustedes teñen diputados, senadores en cantidad como para que se preocupen deso e sepan de que vai. Porque de verdad, o sea, aquí nos pide a estes humildes diputados que somos concelleiros e que, bueno, algúns temos tempo, pero outros incluso están traballando e demais, que nos enteremos de que demonio pasa ca xestión de Garda Civil. Repito, que decir, sería, non sei que tal lle sentaría a Diputación que nun Concello, por exemplo, ou no Parlamento Galego, ou no Estado, por dixeran, oiga, completen ustedes a plantilla de Príncipe Felipe. Ya está, porque sí, porque alguén lle ocurreu que era boa e que tiña ganas de bater con Príncipe Felipe, máis que a plantilla de Príncipe Felipe, que, bueno, empezamos a enlazar a argumentación e sacamos maravillas, maravillas, porque as mulleres que teñen problemas non sei que, entonces poden deixarlo en Príncipe Felipe porque non están ben atendidos, porque a plantilla non está coberta, pues facemos aquí unha teoría, bueno, nos largamos un carrete que mete medo. E dirían ustedes, oiga, dedíquense ao seu, e arreglen o seu, e nós xa arreglaremos o que temos que arreglar. Isto máis ou menos é o mismo, por iso digo que me desborda absolutamente, me parece fantástico, me parece que están pasando un pouquiño en traer mocións aquí, máis no sendo goberno, se están pasando traendo mocións que non teñen nada que ver e que son de outros foros, que non discutimos o fondo, o fondo pode ser interesante, pero é outro foro, creo que é claramente outro lugar no que tiñan que discutir, me parece que están. Pero, bueno, alá ustedes, xa vexamos noutros plenos, e ademais, vámonos a abster por dicir algo, por dicir algo.
Moitas grazas, señor César. Ten a palabra don Javier Iglesias. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Señor Cubela, outra moción que demostra a hipocresía do Partido Popular que pide na oposición o que non fai cando goberna no Estado, porque cando gobernaba Mariano Rajoy facían o mesmo. Vostedes falan na exposición de motivos de desmantelamento na seguridade da provincia. Doulle un pequeno dato de entrada. Desde finais de 2011 ata 2017, a plantilla da Garda Civil de Tráfico perdeu máis de 800 axentes e entre ese mismo período de tempo, co PP no goberno do Estado, o número de gardas civis descende de 82.692 a 77.427 membros, é dicir, máis de 5.000 efectivos menos en 6 anos. Comparámolos cos 6 mesmos anos que leva Pedro Sánchez no goberno. Trouxeron algunha moción durante este período a esta casa, durante ese período. Está peor dotada a Garda Civil que cando gobernaba o Partido Popular? Non. O que é medible non é opinable, señor Cubela. Todos queremos que haxa máis Garda Civil e niso está a traballar o Goberno de España, pero como todo leva un tempo reverter os recortes do Partido Popular. É irónico que o Partido Popular presente mocións falando de recortes na Garda Civil, porque se falamos de recortes hai que mirar o número de prazas que se foron convocando ao longo dos últimos anos. Mariano Rajoy convocou nos 7 anos que gobernou un total de 6.970 prazas para a Garda Civil en toda España. Houbo anos de 100 e pico prazas. O récord son 126 prazas para un ano. Hai que decilo despaciño para que se entenda. En plena época de recortes e austericidio, o Partido Popular chegou a convocar 126 prazas para toda España. O goberno de Pedro Sánchez convocou desde 2019 ata 2023, é dicir, en só 5 anos, un total de 10.646 prazas. Case o dobre das que convocou Mariano Rajoy en 7 anos. E na última oferta de emprego público que saiu a de 2023, convocou 2.520 prazas. Calquera persoa medianamente intelixente entende que, ao igual que noutras tantas cousas, este goberno está tapando os buratos que deixou o goberno anterior, o do austericidio do Partido Popular. O goberno do PP que nin sequera cubría as xubilacións. Facer demagoxia con este asunto esquecéndose de que o PP deixou espidos moitos cuartéis da España baleirada é non entender nada ou simplemente facer demagoxia. A todos nos gustaría que os efectivos estivesen cobertos ao 100%, pero a realidade é que na provincia de Pontevedra estamos ao 90 e pico %, en moitas outras provincias de España o índice é menor. Así que, en conclusión, falta aínda un pouco máis de tempo para reverter os recortes do Partido Popular á Garda Civil. Tamén non deixa de chamar a atención que nos presenten esta moción esquecéndose da precariedade absoluta do persoal da Policía Autonómica, ou seja, da que depende da Xunta de Galicia, que, sen dúbida algunha, o corpo policial máis infradotado de Galicia. Será pola pésima xestión que fixo o Partido Popular na unidade adscrita da Policía Autonómica. A este respecto hai que lembrar que o ministro Grande Marlaska instou a Xunta o pasado mes de xaneiro a renovar o convenio regulador entre o Goberno e a Xunta para reforzar o persoal da unidade adscrita a esta Policía Autonómica. Pero a Xunta tivo e ten moi pouco interese neste asunto. Dunha relación de 500 postos para toda Galicia, os últimos datos falan dun persoal de 350 efectivos, estamos falando en torno ao 30% sobre o máximo de prazas, que xa de por sí raquítico para as necesidades reais de Galicia, un déficit en torno ao 30%. A Policía Autonómica é outro fracaso, máis dos moitos que acumula a Xunta nestes 15 anos de gobernos do Partido Popular, pero disto tamén será responsable o Goberno de España, segundo vostedes. Agardamos a próxima moción creativa do Partido Popular no pleno da Deputación de Pontevedra para botar balóns fora en dirección a Madrid e tapar a falta de traballo e dedicación que deberían ter aquí nesta casa. Tendo en conta estes datos, faise difícil dar credibilidade a esta moción presentada polo Grupo do Partido Popular. Moitas gracias. Grazas, Javier. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, brevemente, presidente, consideramos que nesta moción non cabería se cadra incluso o debate que se acaba de producir por parte dos voceiros. Señor Iglesias Mougán, que sabe que o quero ben, o
o sabe porque as súas orixes me refiro, para dicir o que dixo era mellor non traer nada escrito. Mire, fai 6 anos que o réximen constituído e constitutivo de Pedro Sánchez, porque accedeu a través dunha moción de censura, leva gobernando este país, este Estado. Os do Bloque, a mí me gusta máis que me refira a palabra Estado. Pero seguir aquí falando de Rajoy, só lle faltou nombrar a Aznar e a Suárez, a Calvo Sotelo, a mellor, para cubrir as eivas que está habendo na prestación do Servicio de Seguridade Cidadán por parte da Garda Civil é patético. Díxenlle antes referencias a algúns alcaldes socialistas que teñen postos de Guarda Civil nos seus concellos. Podía dicirlo do meu concello, podo dicir moitos máis. Miren, non o di Jorge Cubela, nin o din os alcaldes socialistas que o poderían dicir. O din as agrupacións unificadas da Garda Civil. O recorte orzamentario que están sufrindo as forzas e corpos de seguridade do Estado na súa permanencia no rural das provincias, nas propias provincias, é demoledor. Pero isto é un trasfondo moito maior ao debate que acabamos de ter. É un trasfondo de que o Estado está recortando todas as prestacións para Galicia. Miren, só en materia de conservación de viais de titularidade estatal, no contrato de conservación do ano 20 para a provincia de Pontevedra, dotado con 20 millóns de euros, renóvase o crédito no ano 2023 para o novo contrato a partir desa data con 4 millóns de euros menos. Isto non é un debate superfluo, isto é un debate de trasfondo de que vostedes, que son o partido do réximen, porque podían facer autocrítica, estar cerca da sociedade e representar aos votantes que os elixiron para estar aquí en todas as institucións e demandar as eivas que o goberno de Pedro Sánchez está asumindo a provincia de Pontevedra en materias como as que estou traendo aquí. Si xa é testimonial e prácticamente insignificativo a presencia dos corpos e forzas de seguridade do Estado en certas comunidades autónomas, nós, en Galicia, dende a Diputación e dende os concellos, tamén temos moito que dicir, porque, señor Mosquera, vostede que actúa aquí como home de Estado, dicindo o que di con respecto ás mocións que se solicitan ao Estado, debería saber as peticións que hai dos grupos municipais do BNG nos concellos da provincia de Pontevedra e en Galicia, onde se nos pide prácticamente que contactemos con as embaixadas de países estranxeiros para solucionar conflitos que os municipios non teñen nada que dicir. Aquí vimos a marcar posición, vimos a marcar voto, como fan vostedes nos concellos onde están na oposición. E aquí estamos a demandar a seguridade e a presencia da Garda Civil nos postos da provincia de Pontevedra, que se dote de máis medios para representar e defender e garantir a seguridade das mulleres víctimas de violencia de xénero e que se garanta a permanencia dos postos do cuartel da Guardia Civil en todos os concellos. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. Eu crin que eran tempos que xa pasaran, pero teño dito e repito, que vir aquí a ensayar mítines, pois como ensayo pode valer, como convencer, me parece que aquí ninguén vai convencer a ninguén. Pareceme a mí, e sempre hai que intentalo, porque realmente isto parecen ensayos de mítines, que, agardemos que se pasan as eleccións do día 9, que baixe, que non veñan este tipo de moción e este tipo de discursos. Me parece que pouco éxito van ter, Ahora, como ensayo, como entusiasmo aí, botarlle ese ánimo e demais, sí, pero de verdad, creo que é inútil, pero alá ustedes. Moitas grazas, señor César. Ten a palabra don Javier Iglesias, por parte do Grupo Socialista. Simplemente unha aclaración, señor Cubela, non entendeu os datos. É dicir, esta situación está provocada polo goberno de Mariano Rajoy. Estos son datos. O goberno de Pedro Sánchez está intentando reverter esta situación. E sí, claro, nombro o goberno de Mariano Rajoy porque foi o anterior. Se falamos de recortes, podemos falar dunha noticia que se leu antes de onte, onde Galicia está a cola de educación, política social e sanidade. Recortes de sanidade, sabemos aquí os galegos bastante desto. Unha curiosidade polo tema da vosa moción, da moción do Partido Popular, falan vostedes de protexer as mulleres no eido da violencia machista, cousa que obviamente estamos de acordo. Ofrézolles algo aquí. O PSOE está á cabeza en políticas na loita contra a violencia de xénero. Por tanto, instolles
xa que aquí podemos chegar a un punto de encontro se facemos o esforzo de entender positivamente esta parte da moción. Repítolle, instolles a que se acerquen as posturas do noso partido neste ámbito e rompan ou díganlles aos seus compañeros de partido que rompan os gobernos con partidos que negan tal evidencia como a vos, co que cada vez comparten máis e peor. Pero, insisto, nombro o goberno de Mariano Rajoy porque Pedro Sánchez está revertendo a situación provocada polo anterior goberno do seu partido. Gracias, presidente. Perdón. Moitas grazas, Javier. Vamos proceder á votación. Votación do punto número 14, que é moción do Grupo Provincial Popular para solicitar ao Ministerio do Interior que complete a plantilla da Garda Civil na provincia de Pontevedra. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada pola maioría de 14 votos. Punto número 15. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir á Xunta de Galicia que restitúa a Secretaria Xeral de Igualdade. Ten a palabra dona Ana Laura. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. O pasado 24 de abril deste ano publicouse no Diario Oficial de Galicia o Decreto 49/2024 de 22 de abril polo que se fixaba a estructura orgánica das consellerías da Xunta de Galicia, onde limos con total estupor que a Secretaría Xeral de Igualdade fora eliminada e sustituída por dúas direccións xerais, a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero e a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. Pero o noso asombro non quedou aí, xa que despois de ter coñecemento desta situación creada polo presidente da Xunta que demostra que nada sabe de igualdade, dende o Partido Socialista fixemos unha denuncia pública dicindo que nos sorprendía que se rebaixara o rango das políticas de igualdade e que considerábamos absolutamente aberrante que se separara a loita contra a violencia de xénero da promoción da igualdade. Pois ben, ante isto, a conselleira compareceu dicindo unha barbaridade tal como que isto que acababan de facer sería unha referencia en toda España. Isto demostra que non só o presidente da Xunta de Galicia non ten coñecemento das políticas de igualdade, senón que a conselleira tampouco. Porque, miren, vou intentar ser o máis didáctica posible, a ver se así o entenden. A violencia de xénero non é outra que a consecuencia da desigualdade. Para loitar contra a violencia de xénero hai que tomar medidas particulares que permitan que se poida rachar con esta lacra. Hai que protexer as vítimas, facer os cambios sociais que permitan que a sociedade non acepte esta violencia que se exerce contra as mulleres polo único feito de ser mulleres. Pero, e sobre todo, hai que rachar co sistema patriarcal, o que significa facer políticas de igualdade. A promoción da igualdade vai da man da loita contra a violencia de xénero. Non se pode loitar contra a violencia de xénero sen facer promoción da igualdade. Isto é de primeiro de feminismo. A primeira lección de feminismo que teñen que aprender e que deberían de saber é esta. E por iso denunciamos alto e claro esta situación. Se nos gobernáramos a Xunta de Galicia, teríamos unha consellería de igualdade. Unha consellería de igualdade. Non sei por que se ríe, señor Domínguez, porque é un tema tremendamente serio. Tan serio é que lle estou dicindo que se nos gobernáramos a Xunta de Galicia, sí que teríamos unha consellería de igualdade, porque creemos que isto é un tema tremendamente importante. Sería unha política central na nosa comunidade autónoma. Non é un tema de risa, nin un tema menor. Sería unha prioridade, porque falamos da metade do mundo, señoras e señores deputados do Partido Popular. Non falamos dun colectivo, falamos da metade do mundo. En todo caso, xa que vostedes non consideran a igualdade como unha política prioritaria, si lles exiximos que se manteña o rol que tivo ata agora. Polo tanto, que haxa unha Secretaría Xeral de Igualdade e que tanto a loita contra a violencia machista como a promoción da igualdade estean debaixo da mesma dirección, porque se non se fai de forma conxunta, non se traballa nin unha dirección nin en outra. E por iso esta moción é para nós fundamental.
E agardamos que todos os grupos deste pleno apoien esta moción pola importancia que ten. E outra cousa, rógolles de verdad que non empecen e que non traian a este debate desta moción a lei do solo sí e sí, porque xa mo vexo vir, que é unha lei fundamental, unha lei que fon o consentimento no centro e que fai que teñamos instrumentos legais para loitar contra os abusos sexuais, as agresións sexuais e contra as violacións. E que, ademais, finalmente foi incluso apoiada por vostedes. Polo tanto, non me saquen aquí outra vez esa lei. Céntrese nesta moción. Digan se vostedes están de acordo en que se teña rebaixado o posicionamento da política de igualdade pasando dunha Secretaría Xeral a 2 direccións xerais e se están de acordo en que se desvincule a promoción da igualdade da loita contra a violencia de xénero. É o que quero que hoxe me digan aquí, porque fixen, hasta estou disposta a aceptar pulpo por animal de compañía e que foi un erro sen mala intención. E que se foi un erro se ten que correxir, igual que dixo antes a señora Ramallo, preguen velas e recoñecen que se equivocaron. Moitas gracias. Moi ben, grazas. Ten a palabra María Manuela Rodríguez. Bo día, grazas. Podo empezar dicindo que, aínda que como BNG temos moito que decir a respecto do que trata esta moción, na liña da coherencia da que falábamos antes, este grupo non adoita traer temas que corresponden a outros foros, máis dado que se presenta, imos intervir. A eliminación da Secretaría Xeral de Igualdade no novo organigrama do Goberno da Xunta supón un claro retroceso sen precedentes na defensa dos dereitos das mulleres e ven demostrar a sumisión de rueda do PP galego, o PP madrileño e o seguidismo deste aos ditados da ultradereita. É lamentable que o Goberno do PP na Xunta dea un novo paso atrás na loita da igualdade das mulleres, tomando unha decisión tan grave como eliminar a Secretaría Xeral de Igualdade. Grave porque, ademais de perder o rango institucional no novo goberno, a área de igualdade perde representatividade e, o que é peor, transversalidade, un factor elemental e estratégico que recolle como obriga a propia legislación e que é absolutamente necesaria para combater a desigualdade, xa que supón a capacidade de influir e actuar en todas as políticas e en todas as áreas e desde todas as áreas do goberno. É triste que despois de case 20 anos dun consenso de mínimos das 3 forzas políticas con representación parlamentaria na legislación 2005-2009, un consenso que foi pioneiro, veña a rachalo agora o PP eliminando o que foi o maior rango institucional das políticas de igualdade, a Secretaría Xeral. Mas non só se cargan a Secretaría Xeral de Igualdade, senón que a relegan a 2 direccións xerais, establecendo unha división entre a loita pola igualdade e a loita contra a violencia machista, eliminando a dirección común, como se fosen departamentos estancos, cando a violencia machista é a consecuencia máis extrema da desigualdade que vivimos as mulleres. Con esta actuación contra a igualdade, o PP busca restar importancia á discriminación das mulleres como algo estructural e diluir a especificidade da violencia machista nun discurso xeral da violencia, como se a machista non fose o elemento clave do control patriarcal e do sometemento das mulleres. Unha decisión de calado, unha decisión ideolóxica, a de querer arrinconar a violencia machista e a igualdade, que o PP non se atreveu a poñer nin no seu programa electoral para as eleccións galegas, nin a explicalo na súa sesión de investidura, nin tampouco a sometelo a consideración en organismos de participación como o Consello Galego das Mulleres ou o Observatorio da Violencia, porque aí, obviamente, non ían ter ni unha soa voz a favor. Recentemente, máis de 40 colectivos feministas asinaron un escrito en que sinalan esta eliminación da Secretaría Xeral de Igualdade como un paso máis na progresión de políticas retrógradas cos dereitos das mulleres por parte do Partido Popular. Un novo paso, o último dado até agora, após a desaparición do Sistema Galego de Igualdade, o vaciamento de recursos dos centros Quérote ou dos CIMS, dos pisos de acollida. E eses colectivos, os que asinan ese documento, instan o Goberno galego a restitución da Secretaría Xeral de Igualdade.
Pola nosa banda, o BNG, como forza política que ten contribuído amplamente á implantación de políticas públicas feministas na Galiza, no institucional seguiremos a denunciar cada retroceso e a aportar alternativas ás políticas retrógradas do Partido Popular. E no social estaremos na rúa ao lado do feminismo galego, forte e autoorganizado, que non permitirá ningún retroceso nas políticas de igualdade. En calquera caso, hoxe anunciamos que o voto deste grupo vai ser favorable a esta moción polas razóns expostas. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Menos mal que aquí non era o foro, senón agota o tempo. A coherencia é importante. Ten a palabra doña Sandra Bastos. Moitas gracias, presidente. A verdade é que esos calificativos que vostede decía, señora Iglesias, témolos todos nós. Estos novos demócratas, a verdade, despois do que pasou onte, querendo darnos leccións do que poido ou non poido decir aquí, non me parece moi democrático. Eu direi e diremos o que consideremos oportuno. Defenderemos sempre a igualdade e a loita contra a violencia de xénero, inda que non sexamos a mitade do mundo, inda que fóramos o 20 ou o 30% do mundo, faríamos así. E sabemos tamén, decía vostede, que estaría disposta a aceptar pulpo como animal de compañía. Témolo claro. Sabemos que o Partido Socialista acepta pulpo e o que faga falta por 7 votos. Por 7 votos ven da democracia deste país. Iso é o que fai o Partido Socialista. O compromiso do Partido Popular no goberno da Xunta é incuestionable, sobradamente comprobado, cun traballo riguroso e incansable, que nos levou, si a nós, a ser referentes a nivel nacional. Aval dese traballo é o compromiso e a renovación e a ampliación do investimento ano tras ano. Este 2024 multiplicaron por 4 o orzamento de igualdade hasta chegar aos 55 millóns de euros. Como diputada provincial de Igualdade, non podo estar máis orgullosa e segura da labor do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, traballando sempre na consecución desa igualdade real e efectiva que precisa unha sociedade xusta, que será a mellor para todas e todos. Mostra dese traballo é a nova Lei de Igualdade, aprobada a finais deste ano, convertindo a nosa comunidade nun exemplo de atención ás vítimas. Recordemos que o Goberno galego foi quen de poñer en marcha a axuda económica mensual e facelo de forma ininterrumpida. Reforzáronse todas as casas de acollida que permiten iniciar unha vida afastada do maltrato. Ampliouse a atención nos centros de atención á muller, que dan cobertura a máis de 200 concellos en Galicia. Tamén mostra deste compromiso intensifícase a sensibilización mediante o novo protocolo contra as vítimas sexuais LGTBI fóbicas no ocio nocturno, gracias á total implicación do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Mellóranse a atención ás vítimas co impulso de 5 novos centros de atención 24 horas. Todo isto e máis, a pesar do reiterado incumprimento, repito, reiterado incumprimento do Pacto de Estado por parte do Goberno central e do bloqueo tanto do seu partido como do Bloque Nacionalista Galego, xa que a nova Lei de Igualdade topou coa súa abstención, ademais do seu non os orzamentos máis sociais da historia de Galicia, que se acaban de aprobar. E Galicia volve a ser pioneira en materia de igualdade. O compromiso do Goberno do Partido Popular, a súa responsabilidade, materialízase con feitos. Galicia é a única comunidade en toda España en contar con 2 áreas especializadas en cada ámbito. A Dirección Xeral de Promoción da Igualdade e unha Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero. Vostedes só teñen compromiso consigo mesmos. A súa responsabilidade esmolece e vai dando tumbos según a dirección que lle marquen os seus socios de goberno. Así cambiaron de parecer unha e outra vez.
Vostedes, creadores de titulares, moito lles gustan os titulares e as pancartas. Vostedes e o Bloque Nacionalista Galego, aboados os titulares alarmantes. Non fan falla que se molesten en crear titulares de todo. Os verdadeiramente alarmantes son vostedes. E sí, quedarán na súa conciencia. Por suposto, pasarán a historia pola súa barbarie. Esa sí que é unha barbarie. Culmen do seu egoísmo na aprobación dunha lei a que fai que maltratar, violar e asesinar a unha muller saia máis barato. Soa forte, sí, pero que o é. É que o é. É moi forte. Ninguén pode poñerse sequera un intre na pel das víctimas que tiveron que ver como os seus agresores saían antes da rúa. 1200. Na pel das víctimas que tiveron que asistir como poñían en liberdade os seus agresores sexuais. 126. E os milleiros de mulleres que non podíamos creer que fixeran semellante barbarie. Sí, vostedes son responsables. E se algunha vez se atopan coa conciencia, pesaralles. Moitas gracias. Continúo no segundo turno, presidente. Ben, moitas grazas, Sandra. Ten a palabra de novo Ana Laura. Pasou algo? Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidenta. Madre mía, señora Bastos, e vostede é deputada de Igualdade. De verdad, é que non entende nada. Non entenden absolutamente nada de igualdade. De verdad, mire, é que aparte non nos sorprende. Di vostede que se siente orgullosa das políticas da Xunta de Galicia en materia de igualdade. Séntese orgullosa de que eliminen a Secretaría Xeral de Igualdade? Está orgullosísima. Non entende nada, madre mía. E vostede se sente tamén orgullosa de ter recortado €500.000 no orzamento da súa propia área de igualdade nesta Deputación de Pontevedra? Tamén se siente moi orgullosa diso, verdad? Por iso é vostede tan feminista e loita tanto pola igualdade das mulleres, que tanto falaba vostede, que da igual que sean o 50 ou o 20, non dá o mesmo. Somos máis da metade da poboación. E se nos asesina polo mero feito de ser mulleres. Tampouco entende iso. Tampouco entende que a violencia machista é a consecuencia directa da desigualdade e que non o entende. Séntese vostede orgullosa de ter metido a área de igualdade ao lado ou debaixo de Benestar Social igual que a Xunta de Galicia? Tamén quere que volvan as mulleres ás labores, á casa, a facer o traballo social que se viña facendo históricamente polas mulleres e que nos as feministas queremos rachar con esa ideoloxía súa. Mira, que non nos sorprenden que a Xunta de Galicia fixera o que fixo, porque naqueles sitios onde goberna con vos é o que fan. Pero aquí, onde están vostedes na Xunta de Galicia, non fai falta que estea vos, porque xa están vostedes para rebaixar as políticas de igualdade tanto dende o punto de vista institucional como de financiación, como de presencia e de discurso e de acción política. Con isto están negando, a igual que fan vostedes polas vías do feito, que haxa unha violencia que se exerce sobre as mulleres polo mero feito de ser mulleres. Cando vostedes separan as desigualdades que existen polo mero feito de ser mulleres da loita contra a violencia, están negando todo isto. Pero xa lle digo, eu xa sei que non entenden nada do que lles estou a dicir, pero de verdad que lle animo a que se matriculen e que fagan moitos cursos onde lle van a explicar todo isto que eu estou dicindo, que é, o como decía ao principio, de primeiro de feminismo, porque existe en igualdade moitas persoas expertas que lle van a poder orientar porque están vostedes absolutamente desnortadas e desnortados. Como decía, en Galicia non fai falta que estea Vox, porque están vostedes para facer a mesma política de que a igualdade ocupe un segundo plano e de negar pola vía dos feitos que a violencia de xénero ten a base nun sistema patriarcal que exerce a violencia contra as mulleres polo mero feito de selos. É unha vergonza que non vayan a apoiar esta moción. Grazas. Non sei se hai algún turno máis de intervencións. Ten a palabra... Sí, espera un segundo. Ten a palabra a doña Sandra Bastos. Na súa primeira intervención, decíame alporizada, alto e claro. Alto e claro, alto e claro.
O feminismo real consiste en legislar e investir en políticas que beneficien as mulleres, como leva anos facendo o Goberno do Partido Popular. E seguiremos traballando da mans das galegas e dos galegos para acadar a nosa meta, unha Galicia que funcione en igualdade. Vostede, para, de verdad, ter tan pouco apoio que tiveron nas eleccións, pretende dar moitísimas leccións. Somos o partido do valor da palabra dada. Tamén comprendo que o mellor non sabe ben o que significa iso. Nós somos o partido da palabra dada, combinada cos feitos. E o que é realmente ruín e condenable é usar a loita por acadar a igualdade e a erradicación da violencia de xénero como arroxo político, usando mentiras, tentando obter réditos partidistas na procura da igualdade. Non teñen cabida os protagonismos persoais. Vostedes non entenden porque a vostedes válelles todo e aceptan iso, pulpo como animal de compañía, inda que nos coste o Estado en xeral. Decíalle que sí, estamos moi orgullosas. Non podo estar máis orgullosa como diputada de Igualdade do Goberno galego, do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, pioneiro en tantas cousas de igualdade e agora tamén pioneiro en atender especificamente, ter un apartado específico de loita contra a violencia de xénero, con ese magistrado que sabe moi ben de que fala porque traballa en Coruña no xulgado de violencia de xénero. Seguiremos apoiando. Así que, de verdade, si queren recapacitar vostedes e deixen de dar leccións, nós, como lles digo, estamos a favor e traballaremos para que siga cumplindo esas metas, para que siga ese bo traballo do Partido Popular na Xunta de Galicia. Nada máis. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias. Ten pecha o turno de palabra doña Ana Laura. Sí, gracias, presidente. Mire, leccións de feminismo, todas lle podo dar eu, todas, porque vostede non ten nin idea de feminismo. Vostede non ten nin idea do que é a loita das mulleres para acadar a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. Vostede non ten nin idea e as súas intervencións me remito. Así que leccións de feminismo, eu moitas, porque eu me formo día a día en feminismo, claro que sí, vostede non. E por eso di estas barbaridades. Por isto di estas barbaridades de que está vostede orgullosa de recortarlle €500.000 a esta área de igualdade nesta Deputación de Pontevedra. Por eso di vostede que está orgullosa de manter a igualdade ao lado de benestar social. Por eso di vostedes que está orgullosa de que a Xunta de Galicia teña eliminado a Secretaría Xeral de Igualdade. Por eso lle podo dar moitas leccións, porque iso non é falar de feminismo, iso é falar en contra da loita contra as mulleres. Mire, tamén está orgullosa de levantarse no pleno de Redondela o 8 de marzo para non apoiar unha declaración institucional feminista. Tamén se atopa vostede moi orgullosa diso, claro que sí, porque tamén se sentirán orgullosas de que dende ao Ministerio de Igualdade teñan que chamarlle atención a concellos do Partido Popular por facer un mal uso dos investimentos do Pacto de Estado que están chegando a todos os concellos e a todas as comunidades autónomas. Claro que sí, señora Bastos, non minta. A mentirosa aquí é vostedes. Eu veño aquí a defender as galegas. Eu veño aquí a defender as mulleres galegas. E se hoxe vostedes votan en contra desta moción e apoian aos seus xefes en Santiago e ao presidente da Xunta e á conselleira, vostedes estarán a dar unha mensaxe moi clara e moi perigosa á provincia de Pontevedra e a toda Galicia. E é que vostedes non creen na igualdade. Moitas gracias. Bueno. Quedei algo abraiado con algunha intervención, pero a voceira do Grupo Socialista di que o resto non temos ideas, de que pode dar textualmente, di que pode dar moitas leccións,
que nos invita a que fagamos cursos e demais. Eu, son unha persona que a formación me gusta, se me invitan a facer cursos, pois eu encantado da vida. Pero, ao mellor que temos que ir os dous ao mesmo curso, e eu, ao mellor, como proposta de cara a semanas ou meses, pois igual temos que facer un curso de entendemento da democracia. Porque vostede di que pide, por favor, que non se fale da lei de sí e sí. Vimos aquí, ustedes queren nos dicir de que temos que falar, e se non lles gustan, tamén nos queren dicir que se non lles gusta o que se debate aquí, collen e se levantan. Bueno, oye, pois, é unha maneira de entender a democracia digna de admiración. E sen máis, procedemos a esta votación deste punto da orde do día que se refire á moción do Grupo Provincial Socialista para exixir á Xunta de Galicia que restitúa a Secretaría Xeral de Igualdade. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por unha maioría de 14 votos. Seguinte punto da orde do día, moción tamén do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación a posta en marcha dun plan extraordinario para os concellos da nosa provincia. Ten a palabra doña Ana Laura. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todos outra vez. Por matizar as palabras que acaba de decir o presidente, xa que dixo textualmente, o que eu dixen foi realmente que leccións de feminismo nesta Cámara, sí, me atopo en consideración de dar moitas á vista do que escoitei da boca da súa deputada. Claro que sí. Vaya, podemos ir, de verdad, presidente. Cando queira, a cursos de feminismo, vamos os temas eu, e seguro que nos vai a axudar moitísimo a entender o que acaba de acontecer nesta Cámara e con esta votación. Pero xa centrándome na moción que traemos hoxe aquí, o Grupo Provincial Socialista vimos aquí a instarlles ao Goberno da Deputación de Pontevedra que poña en marcha de xeito inmediato un plan extraordinario desos de que todos os concellos e os alcaldes e as alcaldesas do Partido Popular se teñen beneficiado nos 8 anos de Goberno socialista. A liquidación do orzamento do ano 2023 e a conta xeral desta Deputación Provincial de Pontevedra poñen de manifesto dous aspectos importantes. A primeira, a extraordinaria herdanza dos 8 anos de Goberno socialista na Deputación de Pontevedra, xa que as contas bancarias en xullo de 2023 amosaban un saldo de máis de 196 millóns de euros, como así o mostra a acta de arqueo da que antes facía tamén mención. E de segundo, tamén demostra a absoluta parálisis do actual Goberno da Deputación do Partido Popular. Unha vez máis, os números presentados pola intervención provincial constatan que o presidente da Deputación, como xa se comentou aquí anteriormente, mentía e tamén os seus deputados e deputadas cando decía que chegaran a unha administración arruinada e sen fondos. Pero non só iso, senón que cos datos da liquidación aprobada no mes de febreiro do ano 2024, esta administración acadou un remanente de tesourería que supera os 208 millóns de euros, é dicir, unha cifra aínda maior a do propio orzamento da Deputación realizado polo actual Goberno do Partido Popular para o ano 2024 e que se sitúa nos 189 millóns de euros. En resumo, o señor López, que actúa o dictado do señor Rueda, leva case un ano desaparecido e sen escoitar os concellos da provincia que demandan o apoio desta Deputación como nos tempos do anterior Goberno do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Ninguén se explica como a estas alturas do ano non se teña posto en marcha un plan extraordinario coas mesmas características e que foron aprobados polo anterior Goberno. De feito, todos os grandes proxectos que anuncia o señor presidente nas súas rodas de prensa son os herdados do anterior Goberno, tanto en política turística como en fondos europeos, en infraestructuras, en actividades culturais, de igualdade ou en medio ambiente. Foto tras foto, vemos o señor presidente anunciar e publicitar os proxectos que se deixaron pechados e financiados. Ningunha soa obra deseñada, programada ou liderada por este Goberno do Partido Popular.
Os concellos da nosa provincia, como fixo o Goberno progresista nas dúas anteriores legislaturas, necesitan financiamento para o seu desenvolvemento de grandes equipamentos e infraestructuras que eles non poden realizar por sí mesmos e que, ademais, axude a rehabilitar a economía das empresas e a transformar a provincia e así potenciar o emprego. Por iso, o anterior Goberno desenvolvemos hasta 6 plans extraordinarios que transformaron a provincia e que supuseron un investimento de máis de 115 millóns de euros para 151 grandes dotacións e equipamentos. Estes plans foron o Plan PICEI, dotado con 1,13 millóns de euros, o Plan de Reequilibrio, de case 20 millóns de euros, o Plan de Porremse, de 11 millóns de euros, o Plan de Loita contra a COVID, dotado con 30 millóns de euros, o Plan REACPON, de 26,33 millóns de euros, e o último, o Plan PON 2030, ese que a todas lles sona, dotada con 22 millóns de euros, porque é do único do que pode falar este Goberno provincial. Todos estes plans, que foron adxudicados en concorrencia competitiva e con criterios obxectivos, transformaron os concellos da nosa provincia. Se construíron piscinas, campos de fútbol, pabillóns, centros de maiores, escolas de música, pistas de atletismo, bibliotecas, rúas e medidas deseñadas para as persoas, actuacións en cascos históricos, en plazas de abastos, en edificios para complexos termais e un longuísimo etcétera de actuacións e de investimentos que foron posibles grazas aos plans extraordinarios que puso en funcionamento o anterior Goberno provincial. E por iso lles pedimos que fagan vostedes o mesmo que facíamos nós. Grazas, Ana Aroa. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Teño que felicitar ao señor presidente que fixo escola. Fixo escola, por exemplo, entrou aquí, cando tomou posesión, falando de Cámara en vez de Corporación, e hoxe resulta que a portavoz do PSOE colleulle a palabra e fala de Cámara, cando xa o señor presidente a corrixeu, igual que a legislatura, que tamén tuvemos que escoitalo. Mira, vamos a ver, con respecto á moción en sí, bueno, lóxicamente, despois do debate das mocións anteriores, tamén un pode ter o lapsus de pensar que está no Parlamento Galego, estatal, no Senado, por aí en calquer deses organismos, porque estábamos falando así. Vamos a ver, con respecto á moción en sí. Eu creo que hai unha serie de afirmacións que son incorrectas ou polo menos de mal gusto. Cando estaba no goberno non nos gustaba que estuvera o PP sempre dicindo que con Louzán se fixeran maravillas e nós non facíamos nada, porque Louzán fixo o que fixo e nós fixemos o que fixemos, pero iso é dicir que facíamos maravillas e o actual goberno está absolutamente paralizado, pois exactamente, creo que hai que ser un pouquiño máis humildes. Fixemos o mellor que pudemos, creo que bastante ben, pero bueno, tampouco hai que pasalo polos fociños todos os días. Segundo, o remanente de tesorería non son 208 millóns, son en total, pero aí están o que está xa comprometido, asignado para outros fins. Creo que son 24,6 os que quedaron líquidos, máis ou menos. Non son 208, hai que ter un pouquiño de rigor, non? Despois, a ninguén lle gustaba no anterior goberno que o PP estuvera dicindo que a señora presidenta actuaba ao dictado de Abel Caballero, porque non era certo, todas as cousas. Como tampouco, non o sei, o tempo demostrará que o actual presidente sexa un mandado do señor Rueda. Porque ten a mellor formación política, terán o que sexa, bueno, habrá que ver. En todas as cousas, porque non creo que o presidente da Xunta poida estar no día a día desto en todos os detalles da Diputación. Entón, dadas todas as imprecisións, que hai que facer un plan extraordinario, mira, iso hai que avaliálo dunha maneira complicada. Delicada, sopesalo. Seguramente sí, pero hai que saber como están os concellos, que dinámica dan, se teñen proxectos, se non teñen. Curiosamente, me parece que no plan que se chama ahora máis provincia, proxectos non pediron demasiados, non para facelos, non o sei. Iso hai que conocer o panorama e igual facelo.
non quero seguir. Eu entendo perfectamente que esta dinámica que hai que presentar mocións en que están os PSOE e PP, hai que presentarlas, a veces pois hai que inventar unha aí, sin ningún rigor, e veña para diante por parte duns e outros para encher, non, e facer os plenos eternos e demais sin maior sustancia. Pero, bueno, nos neste caso vámonos a abster. Supoño que habrá que facer un plan, pero, bueno, non creemos que a forma de facelo, todos os erros que ten a moción, non creo que se poida, por nosa parte entendemos que non se pode votar a favor. Moitas grazas. César, ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben. Bueno, vaya por diante que o ritmo de traballo e a labor de goberno outorgánona os pontevedreses nas urnas fai un ano, colocando a responsabilidade de goberno ao Partido Popular e a responsabilidade de facer oposición ao Partido Socialista. Polo tanto, nós somos os que vamos a marcar as prioridades. Teña conta que este goberno, o máis municipalista da historia ata este día, polo menos no seu primeiro ano de goberno, foi encabezado por Luís López, e que o legado que agora reivindican os socialistas a través da súa voceira na oposición foi precisamente o que os pontevedreses no conxunto da provincia sancionaron nas urnas situándoos na oposición. É certo que Luís López, presidente da Diputación, está facendo moitas fotografías cos alcaldes da provincia de Pontevedra. Tamén cos alcaldes de Cuntis, de Cambados ou de Pazos de Borbén. Os últimos en visitar o pasillo de presidencia. Ese pasillo que en 8 anos nin a alcaldesa seguramente de Salvaterra, nin o alcalde de Cerdedo Cotobade, nin o alcalde de Porriño, nin o alcalde da Lama ou moitos etcéteras de alcaldes da provincia de Pontevedra visitaron. Porque nunca a anterior presidenta da Diputación, a que vostedes van a seguir vanagloriando aquí, se lle deu por escoitar as necesidades e os plantexamentos dos alcaldes e das alcaldesas no seu despacho. Outra cousa é que vostedes queiran sacar aquí fotografías indo a actos culturais, presentacións de libros e demais eventos varios pola xeografía pontevedresa. Evidentemente que o presidente se fai fotografías con plans anteriores. Sabe por qué? Porque nós non paramos nin tomamos ningunha decisión a criterio ad hoc para tumbar plans e proxectos dos municipios da provincia de Pontevedra, como si fixeron vostedes cando entraron a gobernar nesta docta casa, nesta docta corporación. Vostedes pararon proxectos de estadas provinciais en 8 concellos por ser de gobernos do Partido Popular. Vostedes deixaron na cuneta as asociacións e aos colectivos da provincia de Pontevedra nas primeiras de cambio, retirando axudas ás asociacións culturais en instrumentos e vestiario, retirando as axudas ás asociacións veciñais, retirando as líneas de axudas ás comunidades de usuarios de auga. Sabe o primeiro que fixo o goberno de Luís López? Recuperar todo iso. Hoxe traemos nada máis e nada menos que suplementos de créditos para chegar a cantas máis asociacións mellor, porque o plan de acción comunitaria foi un éxito en solicitudes. Tan en éxito que as asociacións que controlan vostedes en moitos concellos presentaron solicitudes a estas bases de subvencións. Vamos por partes. Capítulo 1. A primeira decisión que puido tomar o Goberno provincial en reparto de fondos para os concellos, matrícula de honor, de 40 millóns de euros que vostedes decidiron aplicar no ano 16 para o Plan Concellos, Luís López e o seu goberno aproba 48,2 millóns de euros para o Plan máis Provincia. E de todas as escoitas que se están a facer cos alcaldes de distinto signo político da provincia, escoiten as declaracións dos alcaldes do Partido Socialista cando saen da reunión co presidente da Diputación. Satisfacción óptima a este plan e a escoita que está facendo o presidente. O Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, 4 millóns de euros, porque sí, este goberno entende que o deporte e que o turismo deportivo ten que ser unha vantaxe e non unha eiva para os veciños, para os concellos e para os sectores industriais que respaldan esta celebración de eventos. Pasamos de 4 plans extraordinarios a 6, escoitei aquí. Quere incluir dentro do RAPCON o plan de reequilibrio, o de Porense e o PON 2030, o millón de euros que non foron capaces de gastar en esas axudiñas aos concellos durante o COVID,
tras a presión que efectuou o Partido Popular na Diputación e que moitos concellos non puideron xustificar porque non iban destinadas directamente aos que os necesitaban, que eran os colectivos económicos, a hostelería e os sectores que tuveron que baixar as fiestras durante a pandemia. Sabe que significaron moitas noticias desos plans que vostede di que foron inmaculados, brillantes e por libre concurrencia? Que ata 4 concellos tuveran que presentar recursos contenciosos administrativos ante a denegación das súas solicitudes esos plans. Falo do Concello de Rodeiro, falo do Concello de Sanxenxo, falo do Concello de Porriño e actualmente o Concello de Soutomaior. Esos son os plans que vostedes aprobaron. Non se preocupe que este goberno tenga suficiente capacidade de xestión e de traballo, como ven demostrando, para que aquí se sigan aprobando e aplicando gastos e partidas e aplicacións orzamentarias para ser o goberno que vai a facer máis provincia con máis recursos para todos os concellos. Acabou o seu tempo, presidente. Que seguías, que tú seguías. E dáballe. Grazas, señor voceiro. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Mire, señor Mosquera, eu non vou entrar a debatir con vostede porque creo que é suficientemente importante o que estamos a pedir nesta moción. O que se lle vou a decir é que, bueno, vostede o millón non sabe o que demandan os concellos, pero nós sí que nos demandaron presentar esta moción para poder solicitar un plan extraordinario porque sí o necesitan os concellos da nosa provincia. Mire, señor Cubela, como vostede non pode falar das vosa xestión con feitos, o que intentan é avalalo falando dos resultados electorais. Mire, o presidente da Deputación recibiu as alcaldesas socialistas despois de que eu mesma tivera que salir nunha roda de prensa dicindo que non estaban sendo recibidos e despois de pedirlo moitas deles 2 ou 3 veces esas reunións. Entendo que despois de acabar a debate desta moción o presidente intervirá para dicir que isto é mentira, que non sei que, xa me adianto, presidente, non foi falta, xa me vou adiantar, xa sei que vostede está aí anotando para dicir é mentira porque eu me reunín con 14, con 15, con 20, non, vostede o que foi ali a facer unhas fotos para presentar precisamente o PON 2030. Por certo, un plan que lle recordo, señor Cubela, vostede viu aquí dicindo que non se iban a presentar ningún concello, que non iban a ser capaces de facer proxectos, de presentar precisamente infraestructuras, dotacións, obras para facer con cargo a este PON 2030. Madre mía, pois para non terse podido presentar ningunha, anda que non levan vostedes feito fotos e presentacións dos proxectos que presentaron os concellos dentro do programa dos PON 2030. Mire, fala vostede dos proxectos que paralizou o anterior goberno cando entrou a esta institución? Pois claro que sí, señor Cubela, claro que se tuveron que paralizar. Sabe por qué? Porque foron todos asinados, estando en funcións, únicamente con alcaldes e alcaldesas, con concellos gobernados polo Partido Popular, que carecían moitos deles de proxectos, que carecían de informes e que o único que intentaron con iso foi precisamente coller cartos que había na Deputación e deixalas xa condicionados para os concellos do Partido Popular. Foi vergonzoso. Iso é o que nos chamamos caciqueadas e por iso, claramente, sí que se tuveron que paralizar, porque era totalmente, carecían de informes e moitos deles de proxectos. Mire, o plan máis provincia do que vostedes tanto presume, pero si é a base do plan concellos, si o único que fixeron foi eliminar o plan Revitaliza, o plan Ágora e meter aí eses cartos. É o único que vostedes conseguiron aumentar, pero se foron incapaces de aumentarlle os 60 millóns de euros que vostede tanto reclamaba durante tantos anos que estuvo aquí vostedes gobernando. É moi fácil o que lle pedimos. Lle pedimos única e exclusivamente aquilo que nos están pedindo os alcaldes e as alcaldesas desta provincia, e é que doten dunha vez por todas dun plan extraordinario, porque hai cartos máis que de sobra para poder facelo. Moitas gracias. Moi ben, grazas, Ana. Ten a palabra don Jorge Cubela. Moi ben, por volver ao debate, a análise histórica está moi ben, pero tamén se deben falar dos feitos. Non me negue que nun ano este goberno
fixo todo o que eu lle resumín que fixo. Poderá gustarlle máis ou menos entender que as aldeas da provincia, que os povos, que as vilas medianas necesitan máis recursos, que necesitan máis actuacións e que necesitan máis financiación. Que foi o que fixo este Goberno da Diputación, con criterios de obxectividade, promovendo criterios en apoio aos municipios que están en reto demográfico, por primeira vez. A maior dotación de recursos con criterios obxectivos iguales para todos que fixo nunca un goberno provincial. Miren, ademais, teña cuidado co tema dos informes, cos plans anteriores, que seguramente algún vai ter que dar explicacións cando un concello vai a perder un deses plans por certificar en falso, e sei ben o que digo, a disponibilidade dos terrenos e obtendo unha subvención a través desos plans para realizala. E que se lle advirtiu aquí en pleno e que a intervención desta Casa xa informou o que tiña que informar a xustificación da devandita subvención. Teñan cuidado con esos criterios de reparto e de igualdade que ao mellor lles poñen a cara colorada. Simplemente dicir que a colación deste debate os feitos están aquí. Os feitos dun goberno unido, dun goberno con maioría, que escoita os alcaldes e as alcaldesas, que están transmitindo plantexamentos, que se están explicando todas as liñas de actuación que hai. Hoxe, neste pleno, tráese unha modificación de crédito que é fundamental para dar cumprimento a todo iso. Vostedes sexan exemplo cando poidan, pero de momento non o son en relación á comparativa e facendo política comparada con este equipo de goberno. Vostedes tardaron case 3 anos no primeiro mandato en traer un deses plans aquí e aprobar as bases de concurrencia. Miren, ademais non só iso, este goberno vai a tratar de facer a captación de recursos para os municipios máis importante da súa historia, tamén para as cidades, porque aquí hoxe trouxose un expediente do que vostedes teñen que recoñecer que o presidente da Diputación cumpriu a súa palabra, cun exemplo de colaboración interadministrativa e de lealdade institucional como supón o punto de aprobación de Balaídos. E créame co que lle digo, está ben que aínda non perderan a sintonía e a capacidade de pensar que están no goberno, pero os pontevedreses cambiaron a situación e os cromos. Ahora é o Partido Popular a quen lle toca gobernar. E teña claro que en todo o que poidamos mellorar a labor de goberno dos anteriores equipos o vamos a facer. E iso pasa por recuperar a escoita cos alcaldes e as alcaldesas, por recuperar o apoio aos colectivos e por seguir dotando de máis recursos aos concellos e ás corporacións da provincia de Pontevedra. Grazas, señor Cubela. Ten a palabra de turno de peche doña Ana Laura Iglesias. Ahora sí, gracias, presidente. Fala vostede de apoio ás asociacións e entidades, pero se xa se acabou a temporada deportiva e están as entidades deportivas esperando todavía polas subvencións do ano pasado e deste ano, están sin cobrar as entidades deportivas. Falan vostedes de apoio ás entidades, pero se van tarde mal e arrastro con todo, se non chegan, se son os concellos e os alcaldes e as alcaldesas as que nos piden que se faga isto dunha vez. Nos tardamos 3 anos en sacar o primeiro plan. Foi o primeiro, nos lle deixamos todo o traballo feito. Só teñen que facer igual que fixeron co plan concellos, copiar e pegar. O noso modelo, facer exactamente o mesmo que facíamos nós. Por que? Porque todos os seus concellos, igual que o seu Cerdedo Cotobade, foi dos que máis se beneficiaron dos plans extraordinarios. Todas aquelas grandes infraestructuras que se fixeron na nosa provincia foi gracias aos plans extraordinarios que pusemos en marcha nós e o que están demandando os alcaldes e as alcaldesas. Levan un ano gobernando, levan xa un ano. A que esperan para facer un plan extraordinario de apoio real aos concellos? Non dicen que son vostedes tan municipalistas, son o goberno máis municipalista, e ainda nun ano non foron capaces de sacar un plan extraordinario. É o único que se lle pide. Recursos hai. O que sí que non sabemos é se hai gañas e vontade de poñerse a traballar dunha vez por todas para apoiar os concellos da nosa provincia e para dotar de infraestructuras e de axuda e de modernización aos concellos da provincia de Pontevedra. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Por si, entenderá que... Pero vou comenzar polo
polo final, decía vostede que nós non quintamos ningún plan extraordinario nun ano. Casualidade ou non, hai un plan que tan boa acollida tuvo está tendo entre os alcaldes e alcaldesas da provincia que as súas iniciais son a fórmula reducida PEIF, Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Por iso que o tempo, pois, depende como se mide, pero isto además foi anunciado xa nos 100 días seguintes á toma de posesión deste magnífico goberno. E logo, en canto á visita ao encontro do presidente cos alcaldes e alcaldesas, non lle vou a dicir eso é mentira. Eu non lle vou a dicir. Pero si lle vou dar datos. E dato mata relato. Antes do 21 de decembro, data na que se convocan as eleccións autonómicas, polo tanto, entramos no período de sombra, eu tuve encontros con ni máis ni menos que 39 alcaldes e alcaldesas da provincia, antes do 21 de decembro. Do total, dos 19 alcaldes e alcaldesas socialistas, pois recibín nese período 12. E cando me sento cun alcalde e unha alcaldesa, no marco daquela da firma dos convenios do PON 2030, pola necesidade lóxica que teñen os concellos de dar axilidade a efectos de facer a licitación, pois falamos do que incumbe a Diputación co Concello, ya que hai dous alcaldes, alcaldesas, unha alcaldesa e un alcalde, que poden dar exemplo delo. Eu fui a Redondela, firmamos o convenio, sentámonos a ver que temas da Diputación hai. O alcalde de Gondomar veu aquí, asinamos un convenio, a ver, oye, cales son as problemáticas ou o que sea. O día 21, precisamente, recibín aquí o alcalde de Nigrán. Así que, oye, se os alcaldes do mesmo grupo non considerades que esos non son reunións nas que se traballa en aras aos beneficios dos veciños, pois pode ser unha cuestión. Eu, lóxicamente, a conclusión a que quito é que non vos falades entre vós, senón ese tema, ese tipo de manifestación non ten moito sentido. E por outro dato, eu non vou a decir nin que verdade nin mentira, cada un que quite as súas propias conclusións. Vostede, voceira do Partido Socialista, fai unhas declaracións un día que non recibo os alcaldes, xa iban máis de 40. E fai non na mesma semana na que, casualidades, porque un alcalde non se convoca dun día para outro, e nós o alcalde de Cambados creo que o convocáramos, pois imagínate, un luns ou un martes, e aparece unha rolda de prensa do xoves do Partido Socialista. Está ben, lexítimo, ou un venres. Que casualidade que o alcalde de Cambados era o único que faltaba por recibir da comarca do Salnés. Os outros xa estaban todos recibidos. E a comarca do Salnés pois non está composta por dous concellos como pode ser Terra de Montes Tabeiros. Non, insisto, non vou dicir nin que sexa verdade nin que é mentira, simplemente deixo os datos. E vamos a proceder á votación deste punto número 16, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación a posta en marcha dun plan extraordinario para os concellos da nosa provincia. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada pola maioría de 14 votos. Pasamos á parte de información e control, número 18. Dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de abril de 2024. Punto número 19. Dar conta da resolución presidencial número de data do 13 de maio de 2024 relativa á aprobación do Plan de Acción Provincial 2024 derivado das propostas e recomendacións referidas no informe resumo da intervención de resultados de control interno. Número 20. Dar conta do informe de control financiero de subvencións concedidas no exercicio 2021. Punto número 21. Dar conta das resolucións presidenciais. E pasamos ao turno de rogos e preguntas. Non sei se algún grupo ten a palabra. Ten a palabra doña Ana.
Gracias, presidente. Sí, a primeira pregunta é cando ten previsto licitar o programa Smart PEME, sabendo que é inmediata a data de financiación do actual contrato realizado polo goberno anterior? A seguinte pregunta é cales son as obras por valor de 60 millóns de euros que o presidente anunciou que estaban mobilizados nos últimos 2 meses do ano? E a terceira é cando ten previsto o goberno provincial a apertura da oficina de turismo do Mosteiro da Armenteira? Moitas grazas. Non sei se... Algúna pregunta por parte do... Ben, pois damos por rematado esta sesión ordinaria. Teñan un moi bo día.